Boa tarde a todos e a todas, benvidos a este pleno ordinario do mes de setembro e tal como quedáramos nas comisións informativas, pido un minuto de silencio en lembranza das persoas que nos deixaron durante a vaga de lumes que azotou Galicia, especialmente a provincia de Ourense, para quen perdeu a vida loitando contra o lume, para quen traballou sen descanso durante este pleno ordinario do mes de setembro e tal como quedáramos na... Que? Para quen perdeu a vida loitando contra o lume, para quen traballou sen descanso entre as lapas, para quen viu a súa casa, o seu monte, a súa forma de vida e os seus fogares arrasados. A nosa solidariedade tamén para as persoas feridas. É un agradecemento inmenso aos servizos de bombeiros, protección civil, corpos de seguridade e exército, os voluntarios e voluntarias que co seu enorme esforzo deron todo por salvar vidas e terras. Grazas desde Barbadás. É un minuto de silencio. Moitas grazas. Ben, comenzamos coa aprobación da acta da sesión anterior. Hai algunha modificación que realizar, algún comentario, algún erro? Nada. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 2 é a aprobación da delegación na Deputación Provincial de Ourense da Xestión Tributaria e Recaudación. Como ben se dixo nas comisións informativas o outro día, do que se trata basicamente é de delegar o que é a recaudación executiva. Como xa comentei tamén, é un novo servizo que presta a Diputación aos concellos da nosa provincia. Xa hai algún que se acolleu, que de feito foi aprobado no pasado pleno da Deputación. En principio falouse por parte da vicepresidenta de que supuñan que probablemente boa parte dos concellos desta provincia se acolleran a esta posibilidade e que si era necesario que se contrataría máis persoal para prestar esta atención aos concellos. Entón, na documentación teñen vostedes a informacións, son varios tributos, pero como dixen, son todos en executiva e que creo que é de recibo que o xestión na Diputación, que para iso está, dado que o seu traballo está encauzado, encaminhado para os concellos, para prestar servicios de atención aos concellos que teñen menos de 20.000 habitantes, e nós estamos nese caso, como están todos os demais concellos da provincia, excepto o de Ourense. Alguna pregunta? O Bloque Nacionalista, don Serafín? Perdón, entendín que non. Non, é que preguntas eran nas comisións informativas, agora é intervención. Exactamente, intervención. Moitas gracias. Nada, boa tarde a todas e a todos. Estamos de acordo con trasladar este acordo de delegación na Deputación Provincial, porque non é xusto que haxa sancións que nós non podamos cobrar, porque os contribuintes, neste caso, os que cometen as sancións, pois a mellor non teñen aquí conta bancaria no noso concello, polo tanto non podemos cobrar esas sancións. Polo tanto, a Deputación si pode, e xa, como dixo o señor alcalde, moitos concellos xa algúns xa o pediron e outros van a ir detrás nosa. Esperemos que a Deputación seguramente vai a reforzar este departamento, esperemos que sexa eficiente
esta delegación que pedimos hoxe. Moitas gracias. Grazas. Don Serafín. Sí. Boas tardes a todas e a todos. Ben, desde o BNG temos que decir que entendemos que efectivamente os concellos pois non teñan persoal adscrito para todas este tipo de cuestións, habría que crear, entendo que un servicio tamén aí paralelo, polo tanto habría que proceder á contratación de máis persoal, había que formar a xente para proceder a ter ese servicio de recaudación e de tributos. E, bueno, como ben se ve no expediente, pois efectivamente no tocante ao IBI e ao IAE xa estaba delegado desde o ano 93-94, con posteriores prórrogas de 4 anos. Por certo, esa documentación do 93-94 siguen figurando documentos en castelán, como, é dicir, que xa hai cousas que non é que veñan que xa é por sempre, de sempre, é dicir, tanto aquí na casa como na propia Diputación. E, bueno, entendemos que, aínda que este servicio de tesorería e recaudación da Diputación, entendemos que funcionan dun xeito acaído, nós desde o BNG sempre apostamos por fórmulas distintas coa creación de servizos tamén comarcais que den ese servizo tamén aos concellos e non concordamos, aínda que lóxicamente estamos nas diputacións porque nos presentamos aos concellos e estamos nesas propias institucións, pero concordamos ou entendemos que son institucións anacrónicas no tempo actual, que representan pois esa España do século XIX e que, polo tanto, hai que dar un paso a maiores tamén e establece tamén o propio autonomía e demais legislación para a creación de órganos comarcais que estén próximos á ciudadanía e aos concellos e que, polo tanto, nos non estamos posicionados aí no traballo que efectivamente debe desenvolver a Diputación. Entendemos que habría que ter outro tipo de funcionamento de outros servicios noutros órganos. E, bueno, nada máis na intervención. Gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular. Sí, hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, nós tamén estamos de acordo. Está ben que se ceda incluso tamén a ordenanza número 13, dado que neste plenario xa se trouxo a primeiros de xuño a idea de que se xestionaran rigurosamente o tema dos vados, as pasaxes permanentes, que creo que, bueno, igual non debería de estar moi ben, por eso ahora tamén se vai a xestionar por a Diputación. Claro, é dicir, nós obviamente non temos os medios para poder facer correctamente esta xestión, pero, bueno, na legislatura do 15-19, gobernando vostedes tamén co bloque, sei que mercaran un software incluso para poder facer esta xestión de tributos, ainda que debe de atoparse na Caixa Forte. Nunca se chegou a usar, ao mellor igual por falta de formación tamén de personal, pero, bueno, igual non foi unha boa xestión no seu día. Incluso tiñamos tamén a posibilidade de cobrar a taxa de lixo por mediación da Diputación, que está claro que sí que xa ven de atrás, pero, bueno, en 10-11 anos non se tentou mudar. Bueno, sería o mellor un bon momento, se non agora, tan pronto se poda, por o tema de que deberíamos de empezar a aplicarse a ordenanza que se aprobou en decembro, na que se facía que pagasen os veciños que non tiñan auga da traída. Bueno, pois de momento seguimos sin aplicar ese cobro, e creo que é un problema para todos. Lo atou. Ben, simplemente aclarar unha cuestión que hai aquí, que a ordenanza fiscal número 13, que a reguladora de taxa por pasaxes permanentes e carga-descarga hai tanto en executiva como en voluntaria. O resto sí que son as executivas. Don Ramón? Don Serafín? Don Ramón? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? O bloque. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente de recoñecemento de compatibilidade. Neste caso, hai un informe dun traballador ou traballadora con relación a unha compatibilidade que solicita
e conforme a legislación vixente os informes indican que sí que pode solicitar esa compatibilidade para traballar fora do horario laboral. Ademais, bueno, recoñécese esa compatibilidade, nada máis. É igual que outros casos nos que se autorizou. Don Ramón? Sí, solamente, Por favor. non completamente de acordo, únicamente facer referencia a esta necesidade das traballadoras e traballadores deste país a que teñen que recurrir en moitas ocasións a ter un segundo traballo por causa de que non chegan a fin de mes, e este non é un debate para facer aquí, por suposto, pero bueno, solamente quería facer referencia a que moitas veces estas compatibilidades se piden precisamente pola necesidade de financiarse a nivel familiar con máis volumen de ingresos. Don Serafín? Sí. Bueno, nada, visto o expediente, vista a solicitude da traballadora do 2 de xuño, o informe do Concello Delegado, no que se acredita pois que efectivamente a xornada laboral, como se di, pois no Concello de 8 a 1:30 non interfire 8 a 2:30, perdón, non interfire na súa xornada pola tarde nas actividades privadas que pode desenvolver e que están recollidas no expediente, pois nós concordamos efectivamente con esta aprobación, concesión, o reconhecemento da compatibilidade. Tense aprobado anteriormente en varias ocasións, como se dixo aquí tamén, pois reconhecemento de compatibilidade de outros traballadores, véxase, por eso, poño por caso, pois traballadores da Escola de Música que desenvolven pois xornadas na Escola de Música Municipal e despois compaxinan con outras horas en outras empresas ou en outros traballos vinculados pois, ao seu sector. Entón, polo tanto, non temos máis nada que decir. Si, en todo caso, concretar, bueno, é un pouco así no anecdotario e que nós temos defendido en moitas ocasións, seguimos defendendo, bueno, que efectivamente ese horario de 8 a 2:30, lonxe das 37 horas e media que establece a función pública e moito máis lonxe do horario que ten a clase traballadora aí fora na rúa, saben? Que saben ben. E entón agardando que desde o BNG pois tamén que, bueno, que se cumplan as legislacións, que se cumplan os dereitos, pero tamén os deberes, sobre todo respecto a este tipo de cuestións, como é o cumprimento estricto dunha xornada laboral que establece a lei. Nada máis. Moitas grazas. Ten o Partido Popular o seu vocero a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Nós tamén, como non iba a ser menos, estamos de acordo na incompatibilidade desta traballadora, sempre e cuando, como din aquí os informes, que non afecte o seu horario laboral, que é de 8:30 a 2:30, e aproveito tamén para preguntarlle ao señor alcalde como está o tema do arquitecto. Pero xa responderei nas preguntas. Vale, nada Hágame máis. esa pregunta cando toquen as preguntas. Grazas. Eu non teño máis que dicir. Alguén quere intervir? Daniel? Ramón? Ti. Xa que saiu o tema aquí do señor portavoz do Bloque Nacionalista Galego, preguntarlle ao goberno si que ten que dicir sobre que se traballe de 8 a 1:30 solo. A 1:30 non é 2:30. É unha afirmación que acaba de facer. El Supoño que... rectificou a ben, 2:30. senón vostede tería algo que dicir, como alcalde deste concello e xefe de personal. É a 2:30. A 2:30. Moitas gracias. De nada. Daniel? Don Serafín? Partido Popular? Dona Nieves? Non. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é a moción do BNG para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servizo de axuda no fogar. Ten a palabra don Serafín Núñez e ten 5 minutos. Cando que diga? Sí. Empezo a contar cando me diga. Non, home, non. Veña, cando empece, cando comece, damos o clic. Sí, correcto. Pois, bueno, o BNG hoxe trae esta moción, que como ven se reseña o seu título, unha moción para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servizo de axuda no fogar, e donde, bueno, pois vou establecer unha serie de parámetros, unha defensa máis ou menos de todo tipo de argumentación que
que se desglosa pois, en esta moción. Vale, o sistema público de atención á dependencia está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando o BNG no Parlamento galego, lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes. A política da Xunta baixo o goberno do Partido Popular está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servicio público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente nas mulleres. Bueno, estas son, pois, digamos, as premisas fundamentais do Partido Popular, non? Que tender a privatizar todo e cuanto poidan e bueno, e así pasa, pois, por exemplo, na tema da atención aos maiores, as residencias onde temos comentado en moitas ocasións o que pasou en Madrid e o que pasou en Celanova cando foi do tema do COVID, as residencias privadas onde deixaron morrer xente como se foran de calquera maneira, porque como total iba a morrer, que máis dá que se fagan as probas do COVID ou se deixen de facer. Xa veríamos que pensaría a señora Ayuso ou os gobernantes da Xunta se os que estuveron nesas residencias de Celanova foron os seus pais ou as Arnais, pero como eso dá lo mismo, non? Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan por a valoración de dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia. A media de espera sitúase nas 361 días, que fai que Galicia é a cuarta comunidade con maior atraso en acceder a esas prestacións. Despois tamén Galicia é o territorio do Estado que menos invirte por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, frente case aos 2.000 da media estatal e lonxe dos 2.900 que invirte o goberno vasco. Non é que nos multiplique por 2, multiplica e suma e sigue. Bueno, eles están... O goberno vasco é outra... O País Vasco, lógicamente, ben para eles funciona, lógicamente, de outra maneira tamén con relación, efectivamente, aos servicios públicos. Este infrainvestimento tradúcese en recortes en servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito ás persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre, o SAF perdeu un total no país de 1.026 persoas usuarias e os centros de día casi 3.000, mentras as axudas asistencialistas incrementáronse máis de 6.000 con cantidades que superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. Bueno, pues eso, menos atención no SAF, menos atención en centros de día, que por certo aquí tampouco o teremos nunca, porque xo teñen en Toán ou en outros sitios e temos un privado, por lo tanto estamos... Temos solucionado o tema, irónicamente, que se me entenda. Vale, non, seguimos sin ter centro de día público. E eses incrementos da axuda que son certamente ridículos. Un recorte orzamentario destinado ao SAF especialmente grave. Nos últimos 2 meses, a Xunta retirou 17 millóns de euros neste servicio, 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está ao borde do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos de Afegán e o propio BNG. No último pleno do Parlamento Galego, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG que hoxe traemos aquí no Acordo 1, buscando esa financiación do SAF de ata 20 euros hora. Unha financiación fundamental para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica dos concellos que están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financie de maneira responsable nin suficiente. Bueno, xe traemos eso, xa digo, esa proposta de 20 euros hora. Sabemos en que consisten esas políticas do Partido Popular. Eles, sí, teñen as competencias, pero tener daquela maneira. Despois tú xestionas, mándoche 4 maravedíes e tú te vas arreglando con el resto. Vas pondo tú o resto e a competencia miña, pero lo pagas tú. Esas son as políticas do Partido Popular con respecto ao servicio da axuda no fogar. Por primeira vez hai máis persoas dependentes na Galiza pagando unha residencia privada que ocupando unha praza pública ou concertada. Máis de 4.700 reciben unha axuda entre 3,61 e 4,20 euros ao mes, mentre o custo medio dunha residencia supera os 2.000 euros. Isto facilita que empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os precios vulnerando un dereito fundamental. O modelo do Partido Popular persegue dos obxectivos: devolver os cuidados ao fogar e que se suman de novo as mulleres e, segundo os datos da propia Xunta, o 82% das persoas cuidadoras no domicilio son mulleres que, en moitos casos, teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes. Bueno, isto o temos denunciado en moitas ocasións, o temos falado, este portavoz o dixo aquí por activa por pasiva en varias ocasións. Vostedes están o que están a facer o negocio e que fagan negocio as súas empresas próximas. Ten que rematar, don Serafín. Lle importa absolutamente nada o servicio e, como diría
pois a nosa portavoz parlamentaria en temas de remato. En temas de sanidade non se Prado, a vostedes interesa moito máis falando en temas sanitarios a tarxeta de crédito do propio usuario que a propia tarxeta sanitaria. Ustedes están o que están, o negocio. Gracias. Gracias a vostede. Don Ramón, está no seu turno de palabra. Moitas gracias. Bueno, dicirlle ao señor do Bloque Nacionalista Galego que fai algo de demagoxia e despois explicareille por que na seguinte moción que presenta o Partido Popular, para non repetirme. Pero bueno, é normal. Vostedes teñen un discurso que non se salen dil, ainda que pasen 10, 20, 30 ou 50 anos, e tiran por aí e acabouse. Entonces, hasta que cambie todo o mundo, pois nada, pero non se dan conta que a realidade que existe na rúa é diferente a ese discurso. O gallá que ese discurso fora real, o gallá, porque eu tamén creo neso, pero a realidade vai por outros derroteiros. E despois explicareille por qué. E mire, en relación á súa moción, sí, todo isto está moi ben, pero nos no que creemos é que o Concello, por eso para votar a favor desta moción, que ainda que hai moitas cousas que, bueno, non concordamos, porque o noso acordo sería o Concello de Barbadás insta a Xunta de Galicia a que asuma íntegramente o SAF. Eso é o que tiña que ser. Os concellos non tiñan que ter nada que ver con este servicio. Como vostede dixo antes, non tiña por que haber a Deputación, os concellos non tiñan por que ter asumido un SAF, un servicio de axuda no fogar. Tiña que ser asumido íntegramente pola Xunta de Galicia. E punto. Os concellos estamos para outras cousas. Entón, todo isto, nós non queremos nesto, pero bueno, é o que hai. E así está, así hai os problemas que hai hoxe, explicareino despois na moción que trae o Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Prosiga, don Daniel. Brevemente, entreguei a todas as concelleiras e concelleiros unha proposta de emenda que ven, auspiciada por min e por o grupo de goberno, que cambia o primeiro punto do acordo, teñeno aí, basicamente en negrita é o que se sustitúe. Con respecto á moción, en termos xerais, estamos de acordo, demais está ben redactada, ben argumentada, car cifras. Concordo con Ramón tamén na necesidade de que os servizos sociais non sexan asumidos polos concellos. De feito, creo que a compañeira Eli e o señor alcalde van a facer referencia a determinados informes xurídicos que despois, sobre todo na moción do Partido Popular, si a presentan tal como está redactada, pois van a saber cal é a competencia real da Xunta de Galicia e cal é a dos concellos. É dicir, os concellos estamos asumindo, non só neste caso, sino en moitísimos casos, véxase protección de animais, véxase emerxencias, véxase protección civil, véxase limpeza de predios, estamos asumindo competencias impropias infrafinanciadas, cando a propia lei de financiación das entidades locais pois outorgalle a Xunta de Galicia a obriga de dotar os concellos da capacidade orzamentaria suficiente para levar a cabo as competencias que en el é delegada. Entón, simplemente resumindo que eu votaría a favor desa moción sempre e cando se acepte esta proposta de emenda. Partido Popular, entón, ten 5 minutos. Sí, boas tardes. Voulle respostar Hai tres. punto por punto, voulle respostar punto por punto dos acordos, así vamos máis lixeiros. O Concello de Barbadas insta a Xunta de Galicia a reverter de maneira inmediata os seus recortes. A Xunta aumenta todos os anos o seu investimento en atención á dependencia, cun incremento neste 2025 dun 12%, hasta superar os 600 millóns de euros, dos cales 140 están destinados ao SAF. O Concello de Barbadas exe a Xunta a reducción dos tempos de espera para a evaluación e acceso das prestacións. Eu traigolle un recorte que despois ensino se quere de Europa Press do 25 de xulio, no que Galicia reduciu a lista de espera en 2034 persoas, que estamos na media de España, menos un 26%. O Concello de Barbadas reclama a Xunta de Galicia un incremento sustancial do investimento por persoa dependente. A Lei de Dependencia determina que o financiamento do sistema de atención de dependencia corresponde a partes iguais, a Administración Autonómica e o Goberno Central. E a Xunta, no ano pasado, aportou o 65%
da cuantía, cando o Goberno Central só aportou o 35, co cual a Xunta acumula un déficit de 2.500 millóns de euros. No punto 5 instase, perdón, no punto 4, que nos saltaba, o Concello insta a Xunta de Galicia a abandonar as políticas privatizadoras. É curioso que o Bloque inste a isto cando o Bloque Nacionalista Galego goberna en Santiago e en Pontevedra con servicios privatizados, a residencia de maiores de Becerreá tamén está privatizada, co cual ese punto, desde o noso punto de vista, pois non ten moita base. No punto 5, o Concello de Barbadás manifesta un compromiso ineludível coa defensa do servicio público e a atención á dependencia como piar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da cidadanía. Totalmente a favor, señor Sarín. Non podía ser de outra maneira. E no punto número 6, o Concello de Barbadás dará traslado destes acordos á Consellería de Política Social. E despois destas respostas que lle din aos seus acordos, pois creo que o punto número 6 para nós non carece de sentido, lóxicamente. Moitas gracias. Grazas por cinguirse tamén ao tempo. Agora, don Serafín, sí que ten 3 minutos. Perdón, don Elizabeth ten 3 minutos. Grazas, alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, e antes de comezar a miña intervención, como concelleira de Servicios Sociais, quero trasladar as miñas disculpas a aquelas persoas usuarias do servicio que, por incumplementos da empresa concesionaria do SAF, os ventos quedaron sin servizo. Traslado, ademais, ditas disculpas aos familiares cercanos que tiveron que asumir ditos cuidados estando xa sobrepasados co seu día a día, o cuidado de persoas con alto grado de dependencia. Antes de dar resposta á moción con datos, quero aclarar, como se verá posteriormente, que son consciente da vulnerabilidade das persoas ás que, como concelleira, represento e fixen e vou facer todo o que este ao meu alcance para garantir os seus dereitos. Quero facer constar, ademais, que son coñecedora de que constan diversas queixas de usuarios e usuarias sobre os servizos prestados pola empresa Os Ventos. Pero tamén quero deixar clara que estas mesmas persoas manifestan unha atención e colaboración constante por parte dos empregados municipais que exerceron a coordinación do SAF. Dende o Grupo de Goberno queremos dicir que estamos totalmente de acordo coa moción do BNG. E, vamos dicir moi claro, o modelo de cuidados da Xunta do PP está esgotado. O recorte no financiamento do SAF, os atrasos nas valoracións da dependencia e a sobrecarga que sofren moitas familias e principalmente mulleres cuidadoras son realidades que tamén denunciamos. Agora ben, tamén queremos poñer os pés na terra, porque se falamos do SAF en Barbadás, o que está claro é que este Concello leva anos asumindo case o 60% do custo total do servizo, algo que non lle corresponde por competencia directa. No 2024 prestáronse 14.931 horas, un costo de case 396.000 euros, dos que máis da metade saíron das arcas municipais. E a Xunta que? Pois segue pagando só a 12 euros hora, cando o custo real dunha hora prestada directamente polo Concello chega a alcanzar a 34 euros. Así é imposible manter un sistema 100% público sen afogar económicamente os concellos. Respecto aos acordos que propoñen aquí os compañeros do BNG, no primeiro punto, automáticamente ciñome a emenda que nos presentou fai uns minutos o compañeiro do Democracia Orensana. Estamos totalmente de acordo con ela. No tocante aos tempos de espera para a valoración de dependencia, compartimos a preocupación, pero estamos á espera de ver se os cambios que anunciou recentemente a Xunta se traducen nunha reducción real dos prazos. Xa vimos moitas promesas que logo non se cumpren, así que agardamos feitos, non só anuncios. E, por suposto, defendemos un modelo digno e que non abandonen as persoas maiores, e que non abandone as persoas maiores nin as familias. Ademais, o servicio está crecendo constantemente. Pasamos de 835 horas no 2019 a 1.345 horas mensuais en 2024 no Concello de Barbadás. Este Concello ten, na actualidade, unha xestión mixta de servicio de axuda no fogar, 11 traballadores propias e 450 horas mensuais contratadas a través dunha empresa. Con todo, esta empresa concesionaria, Os Ventos, ven tendo incumplimentos que deixan horas sin cubrir, o que supón un problema para garantir a atención ás persoas usuarias. Ten que rematar. Grazas. Sigo na segunda intervención. Grazas. Don Serafín, que non se turno de palabra, agora sí que ten 3 minutos.
Ben, nada, moi breve. Continuo, ca intervención ao respecto da información que está reflectida na moción, ao respecto do programa de axuda no fogar en Barbadás, con 40 usuarios en modalidade de dependencia, 18 en libre concurrencia en básica, ese incremento no 2024 en 510 horas de atención entre libre concurrencia e dependencia. E, decir que aquí reflicta a moción, hasta o ano 2021 a Xunta do Estado financiaban ahora efectivamente prestado en 9,70 euros hora, a partir do 21, cando comenzan a incrementar esta cantidad, chegando a 12 euros hora, que están a voar desde xaneiro do 24, prezo que segue manténdose na actualidade e que realmente, lógicamente, é insuficiente. No ano 2024 prestaron 14.931 horas no SAF, anuais a veciños e veciñas, e que efectivamente coinciden os datos que dá a concelleira delegada de Servicios Sociais, que fala do 60%, aquí a moción reza no 58,70, que asume o Concello de Barbadás e que, por tanto, que non debe asumir, que ten que, evidentemente, depender de quen depende, de quen ten a competencia, e que, por tanto, esas 12 euros hora que se reciben por parte das administracións autonómicas estatales non chegan para o custe do servizo. Aquí quixera facer unha pequena reflexión ao respecto tamén dun asesinato dunha traballadora do Servizo de Axuda no Fogar que se deu no Porriño no mes de agosto e que, efectivamente, eu creo que tamén hai que establecer algún tipo de protocolo de prevención e de protección das traballadoras da axuda no Servizo no Fogar, porque van aos domicilios que o seu centro de traballo e non teñen protección algunha. Entón, hai que establecer, efectivamente, ese protocolo que establezcan entre a Xunta e os concellos e que establezcan un protocolo de actuación para tamén saber en que casos hai que establecer esas medidas de seguridade tamén para estas traballadoras, que en moitos casos, xa digo, non están protegidas, vale? Non teñen unha ausencia dun apoio tamén de apoio profesional suficiente en moitos momentos, porque ao mellor non teñen esas grúas para levantar algún tipo de dependente e sobre todo esa inseguridade que manifestan e que deu lugar neste caso este asesinato desta traballadora. Vou xa cinguirme o tema dos acordos. Non temos maior problema en aceptar o acordo que figura a emenda que nos presenta o Goberno, porque tamén fala de instar a Xunta e a Xunta de Galicia e o Ministerio de Asuntos Sociais a reverter de forma inmediata a infrafinanciación do orzamento do SAF, garantindo un financiamento suficiente para cubrir a necesidade das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando este financiamento ata o 100% do custo do servizo real. Nos íbamos a 20 euros hora, se se cubre o 100%, non temos maior inconveniente, xa digo, en aceptar ese tipo de esa emenda. Con respecto, por xa digo, ao acordo... Ten que ir matando. Vale, quédame un minuto para... Non te leva 3 minutos 22 segundos, son 3 minutos. Ben, a relación do resto dos acordos que figuran na moción e nada máis. Grazas. Grazas a vostede. Don Ramón. Vou non dicir agora para non esperar despois. Mire, para deixarlle un pouco claro a xente o que pasa co SAF son tres cousas. Primeiro, o SAF tiña que, como dixamos antes, leválo íntegramente á Xunta de Galicia. Os concellos aquí non tiñamos que pintar absolutamente nada. En segundo lugar, a Xunta de Galicia tiña que pagar a cantidade se o leva ela, da maneira que o leve, ou por empresas privadas ten que pagar a cantidade que ten que pagar para que as empresas collan ese servicio e o realicen dignamente. En terceiro lugar, que é consecuencia destes dous primeiros que está todo mal, é que as empresas non encontran xente para traballar. Algo tamén por o que acaba de dicir vostede, porque nos domicilios non hai grúas para levantar a xente, entón a xente ponse de baixa, porque hai xente ao mellor que ten un trato espanta aos traballadores que van a facer o servicio, porque hai outra xente que está traballando no servicio a mellor non ten vocación de facer ese traballo, porque, as baixas que tiñamos nós no noso servicio, que empresa privada se aguanta? Hai que falar deso. Hai que falar de que as empresas están deixando de coller
de coller os servicios dos concellos porque non teñen xente para facer o servicio. Vostedes non se dan conta disso. Non sei se son conscientes. Pero todo isto que pon aquí está moi ben. Todo isto de estar á xunta. Pero é que o problema, a realidade, é outra. É que iramos ou non, ao mellor, vamos encamiñados a que só haxa residencias. Porque este servicio do SAF, isto, como siga deteriorándose desta maneira, non vai haber ningún traballador ou traballadora que faga este servicio a domicilio. Moitas gracias. Gracias, don Ramón. Don Daniel. Pois non podo estar máis de acordo con Ramón, tamén é certo, porque este verao, este mes de agosto, o alcalde, a concelleira e eu, pois estuvemos vivindo momentos de tensión real, verdad? Que podemos decir que pois tuvemos corazón nun puño precisamente por estes desatencións que tivo a empresa, que tamén pois pode ser pola causa que dice Ramón, pero bueno, cando unha empresa asume un contrato público, pois ten que prestalo, aínda que sea a costa de que os xefes vayan a traballar. O lamentable é ter esa deixadez de deixar, que estamos falando de persoas, non estamos falando de números, a empresa deixou sin atender a dependentes de grado 3 convivintes con dependentes de grado 1. Isto xa vai máis alá do debate político, senón de que hai que entrar nese terreo da empatía persoal. Por eso, Ramón, eu podo che dar a razón, pero tamén hai que botarlle en cara as empresas que non asumen esa responsabilidade por falta de empatía non só cos usuarios, senón cos traballadores. Gracias. Grazas. Ten a palabra don Roberto. Moitas gracias, señor alcalde. Elizabeth, sinceramente, eu as túas disculpas honrante, porque sei que levas a consellería o mellor que podes. Pero a realidade é a que instamos a Xunta e o Goberno Central, a lei de dependencia é un 50-50. O Goberno Central non está cumplindo a parte que lle toca. Por eso non damos. Teño que compartir tamén con Dani Rey as empresas, ou con Ramón. As empresas, claro que non dan asumido o custe, non dan encontrado personal, pero o mellor que tamén os sueldos non son acaídos. Teremos que valorar o precio da hora que se saca a concurso. Non sei, vostedes son os que gobernan, son os que teñen que poñer as ideas. Pero, vamos, penso que a Xunta, pero hai que instar tamén o Goberno Central. Non teño máis que añadir. Moitas grazas. Dona Elizabeth, ten 3 minutos. Grazas, alcalde. Que vou a dicir, don Roberto? Sí, estou de acordo que a precio da hora ao millón non é acordo para as empresas, pero entón non se presenten. Así de claros. Deixo aí, que non se presenten, xa está. Sigo ca miña moción. Para minimizar as consecuencias para os propios usuarios e usuarias do servicio, dende o Concello puxémonos mans á obra buscando solucións. Unha das medidas foi tratar de cubrir as incidencias a través da Bolsa de Traballo Municipal, contratando persoal que puidese incorporarse rapidamente para cubrir esas baixas ou ausencias. É certo que o Concello esgotou a bolsa tratando de contratar un auxiliar de reforzo para atender os usuarios e usuarias que a empresa deixaba sen cobertura e, por iso, no presente mes, o sea, a día de hoxe, xa se abriu un expediente para ampliación de bolsa. Tendo en conta esta situación, intentouse garantir a cobertura a través dun contrato menor con outras empresas do sector. Eu, persoalmente, chamei, incluído co alcalde, e tenente alcalde, incluso Dani Rey, estivemos ao pé do cañón e chamamos a máis de 7 empresas, pero só presentaron un presuposto 2. Para dar resposta real e áxil ás persoas que quedaban desatendidas, propúxeronselle a realización de horas extras a nosas propias traballadoras do SAP municipal. Paralelamente, sinalar que a empresa concesionaria acumula incumplimentos como non prestar servicios de grau 3 sin avisar previamente e carecer de coordinador. Situacións que levaron ao Concello a iniciar procedimentos sancionadores. As primeiras penalidades xa foron resoltas en vía administrativa e as segundas están actualmente en tramitación. Dende o grupo de goberno estamos totalmente implicados e conscientes da vulnerabilidade deste servicio, pero non temos unha varita máxica para crear persoal que non existe no mercado laboral actual. Facemos todo o que está na nosa man para garantir unha atención de calidade dentro das limitacións reais ás que nos enfrontamos.
Tamén seguiremos reclamando máis recursos á administración superiores, dígase Xunta, dígase Ministerio, máis prazas públicas, máis atención directa e máis apoio ás traballadoras. Polo tanto, como non podía ser de outra maneira, pois estaremos totalmente de acordo con esta moción sempre e cando acepten a emenda do punto 1. Grazas. Moitas grazas, dona Elizabeth. Ten a palabra don Serafín un minuto. Como dixen que aceptábamos a emenda, xa o dixen na primeira intervención. Bueno, o respecto do que din os portavoces dos distintos grupos, bueno, que os concellos non deberán asumir o SAF. Lóxicamente non deberán asumir o SAF se non reciben o orzamento preciso para manter o SAF, evidentemente. Claro. Unha cousa é que tú teñas o servizo, pero que a ti che chega o diñeiro para mantelo, a coste cero. Iso non sucede, que pagamos o 60%. Entón, vale, pois que o faga Xunta, que o pague e que o faga Xunta. Pero, bueno, neste caso, eu creo que, efectivamente, se o Concello recibe a aportación precisa, correcto. Bueno, ao respecto do que día que se nós privatizamos, bueno, non sei, mire, nós, dice o portavoz do Partido Popular, o que día, ao respecto do que día a Concelleira Delegada de Área, bueno, eu creo que nós nese sentido tiñamos que ir encaminhado nese sentido de reforzar esa bolsa de traballo municipal, que se está esgotada xa cambiar, ou xa dixen aquí en varias ocasións cuestións vinculadas a esa bolsa de institucións coa que tamén non acreditaba ao respecto, e que, bueno, eu creo que o camiño ten que ser ese. Grazas. Grazas a vostede. Ben, fala don Roberto de que vais a lista de espera. Bueno, vais a lista de espera pode ser tamén porque hai máis persoas que fallecen, das que se incorporan. É unha posibilidade, dixo aí non hai. Falaba don Serafín do protocolo. Certo, lamentamos todos e todas, evidentemente, o falecimento desta señora, desta traballadora do SAF, que na realización do seu traballo. Indicarlles a todos que se está traballando desde a FEGAM en relación a ese protocolo. A conselleira solicitouse a conselleira unha reunión sobre a materia para elaborar ese protocolo. Isto foi a final do mes de... non, a mediados do mes de agosto, a mediados, na primeira quincena do mes de agosto, é o que se pediu desde os concellos, desde a FEGAMP, que os concellos puderamos participar nese protocolo. É dicir, queremos que se conte non só con un protocolo elaborado por parte da Consellería, senón tamén no que participen os concellos e participen, evidentemente, as traballadoras, basicamente traballadoras que están afectadas. Aí. Don Roberto, tamén dicía vostede que reclamar a financiación, o financiamento correcto ao Ministerio, ao Goberno Central. Aí ten a proba de que nós non somos partidistas, somos obxectivos, e que a emenda que se presenta ao Bloque Nacionalista Galego é unha emenda na que se reclama que a financiación sexa a caída por parte do Goberno Central e por parte da Xunta de Galicia. Por parte da Xunta de Galicia, lembren todos vostedes o que vou dicir agora. A Xunta de Galicia ten que aportar mínimo o mesmo que aporta o Goberno Central. Mínimo. Entre os dous financiar o 100% o servizo. Ningún dos dous o está facendo. Miren, hai unha enquisa que se realizou por parte da FEGAM a todos os municipios de Galicia e saben, bueno, para empezar hai que dicir que nós somos os poucos concellos que temos a xestión mixta. Basicamente, a maior parte, 53,06% dos concellos de Galicia ten un servicio absolutamente externalizado ao 100%. O 27,04% ten municipalizado. E nós estamos entre o 19% que o ten mixto. Somos dos poucos, porque non queremos externalizalo. Falaban do importe. Pois o máis caro, ademais de todos esos modelos, é o que é mixto. E nós atopamos nesa situación. En relación ás bolsas de traballo, a bolsa de traballo non hai, mire, eu estaba presente, non recordo se estaba tamén Elizabeth, estaba presente cando se fixo, e Dani tamén, cando se fixo a xestión, que a única persoa que aínda estaba sin chamar por parte do Concello para esa bolsa de traballo. Non quería traballar. Resumindo, non vou dicir o que dixo, non procede aquí en pleno, non se pode dicir. Así, non quería traballar. A conclusión foi que non quería traballar. Despois, o custe e financiamento estimado, pois o que di vostede non é certo.
isto sí que é tirar balos fora, como fan sempre. Mire, que o Goberno Central lle deba a Xunta de Galicia 2.500 millóns de euros. Non o vou discutir, non o vou discutir. Pode ser que lle deba 2.500 millóns de euros a Xunta de Galicia para chegar ao 50% do financiamento. Pero o que si é certo é que se o Goberno Central lle debe a Xunta de Galicia 2.500 millóns de euros, débenos aos concellos. Pero seguinte afirmación e, polo tanto, consecuencia do que vostede está dicindo. É que ese diñeiro tamén o teria que aportar a maiores a Xunta de Galicia. Porque, mire, o Goberno Central financia estimación de financiamento, co 30,56% o SAF. A Xunta de Galicia financia co 27,35%. 27,35, sí. Co cal, si o Goberno Central lle debe á Administración Autonómica 2.500 millóns de euros, con esta porcentaxe de financiamento, canto nos debe a Xunta de Galicia aos concellos? Moito máis de 2.500 millóns. É que dicir palabras e cifras vacuas e vanas e altisonantes queda moi bonito, pero hai que analizalas polo miúdo, é dicir, debe o Goberno Central, e non o discutimos, insisto, 2.500 millóns de euros, pero se o Goberno Central financia o 30%, case o 31%, e a Xunta financia o 27%, esa diferencia do 3% é 2.500 máis un 3% adicional. Entón, os concellos financian o 29%, o 30%. Os concellos. E o Concello de Barbadás financia máis aínda. O Concello de Barbadás financia máis. Entón, quero dicir que brindis al sol con 2.500 millóns de euros grandilocuentes é unha falacia, é unha mentira como un templo. É unha mentira, é un eslogan político. Non, nos deben 2.500 millóns de euros. Pois, bueno, pois sí. Deben 2.500 millóns de euros son para os concellos, en primeiro lugar, máis sobre 3.000 millóns que nos deberían, ademais, a Xunta de Galicia. Entón, por favor, e nós o que pedimos aquí é precisamente que entre os dous financien o SAF. E nós estamos pola labor de que o financie tamén o Goberno Central. Exixiremos ao Goberno Central. E probablemente haberá noticias en breve sobre a materia. Pero, o dito, as empresas aquí están a gañar cartos, basicamente están a gañar cartos. E algunhas delas están creadas ao amparo da Xunta de Galicia. Porque non é de recibo moitas cuestións que se escoitan desde a Xunta. A ampliación de bolsa, excusas para traballar, como dixen antes. Ademais, sinalar que contactamos co presidente da Asociación Galega de Empresas Sociosanitarias para ter unha reunión con el, e el tamén brindounos a axuda para localizar empresas que puderan cubrir este servicio, que foran responsables. Pero miren, nós trasladamos a Xunta de Galicia a necesidade de que cumpriran ca lei, dado que hai unha imposibilidade por parte do Concello, pero non por parte do Concello, sino das empresas que prestan o servicio a este Concello, que a Xunta asumira este servizo. Resposta da Xunta de Galicia. Aínda, por certo, nese mesmo escrito solicitouse a Xunta unha entrevista ca conselleira. A día de hoxe, estou esperando a que me chame. Creo que este asunto, que non é que afecte só ao noso Concello, afecta a moitos máis concellos, o de Adarteixo, que falamos outro día, e outros máis que estarán nesa situación, pois creo que debía coller o teléfono e chamar. Eu conseguín falar co director xeral de Atención Sociosanitaria de Maiores, que, por certo, é moi amable. Eso hai no que recoñecer. A señora conselleira, quen se lle pediu a cita, non teño noticias dela. En breve recibirá outro escrito noso, con outra petición de cita. Mira o que din, cando solicitamos eso. En relación ao escrito presentado por ese Concello no que solicitan a prestación do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Barbadás por parte da Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, informamos o seguinte. Segundo a normativa de Servicios Sociais de aplicación, lle corresponde aos concellos a xestión de mantemento dos servicios sociais comunitarios básicos, entre o que está o Programa de Axuda no Fogar, tramitación de alta, xestión e coordinación do servizo. Non minte, pero falta a coletilla. É dicir, sempre cando haxa financiamento acaído e as empresas que sexan responsables do servicio que o preste. Non fai mención deso. Polo tanto, o Concello de Barbadás ten a obriga de prestar e garantir a continuidade do dito servizo para protexer o dereito das persoas usuarias, tomando as medidas oportunas para obrigar a empresa, non vou dicir o nome, ao cumprimento do contrato, impondo as penalidades que houbera lugar están impostas. De ser o caso, exixirlle que continue prestando o servizo ata que o Concello poda contratar unha nova empresa polo procedimento de urxencia. Miren vostedes. O procedimento de urxencia, como dixo a concelleira, fíxose. Contactouse con diversas empresas, dúas presentaron orzamento.
Ao final, ningún o quiso asumir. Entón, en que situación de desamparo nos encontramos os concellos? É unha situación de desamparo total por parte da Xunta de Galicia. É dicir, se non hai empresas que queiran asumir un contrato menor, que facemos cos nosos maiores? Milagres, que é o que estamos intentando facer. Milagres, que é o que estamos intentando facer. E aínda así queda algunha persoa desatendida. É lamentable que as empresas, cando se dieran estas circunstancias, teñan que estar obrigadas a atender os servicios. Se non é a que gañou o concurso, pois que as outras que se presentan, pois que o preste. Porque aquí non todo é gañar cartos. Non todo é gañar cartos. Ao final, moitas das empresas de servizos sociosanitarios o único que están é a mermar a calidade do servicio e a gañar diñeiro. A gañar diñeiro. É así, é a realidade. Entón, pouco máis hai que decir porque creo que fomos absolutamente claros e nidios en relación ao que di vostede, e iso que non é o oponente da moción. Pero hai que contestar a certas cousas. Votos a favor da moción. Ca emenda. Votos en contra. Abstencións non hai. De novo. Ai, de Ramón, pensei que votaba a favor. Vale, grazas. Pasamos á moción do Partido Popular para a instalación de recolectores, renovación e mellora mantenimento dos contenedores de lixo en Barbadas. Ten a palabra o seu voceiro. Moi boas de novo. A xestión de residuos é o servicio público esencial que debe de ser eficiente e ao mesmo tempo respetuoso coa contorna urbana e natural. Actualmente os contenedores de lixo do noso concello representan deficiencias tanto no seu funcionamento como na súa integración paisaxística. Os contenedores de lixo do Concello de Barbadas atópanse nun estado moi deficiente. Moitos están rotos, sen tapas, sucios, deteriorados, provocando molestias aos veciños, malos cheiros, impacto visual negativo. Non son accesibles para as persoas con discapacidade ou mobilidade reducida, xa que requiren forza física para manipulación e para abrir as tapas. Incluso a necesidade de tocar para depositar os residuos supón unha barreira de higiene e accesibilidade a persoas maiores, aqueles que utilicen carriños tampouco, nin cadeiras de rodas. Bueno, igual a falta de limpeza tamén pode ser algo que contribúa a isto, que é insalubre, bueno, dá unha mala imaxe. Ante esta situación é imprescindible tomar medidas que modernicen o servicio, melloren a higiene, acceso e accesibilidade universal, que contribúan a embelecer un pouquiño máis o noso concello. Entonces, a sustitución dos contenedores actuais poderíase levar por algún que outro modelo máis moderno que permita unha apertura sin contacto manual, que estén adaptados para as persoas con diversidade funcional, e a súa integración no mobiliario urbano a través de cubertas e recintos de diseño tamén son solucións para que estean un pouco apartadas do impacto visual que eso dá e de que podan volcar como se ten ocurrido en algunha ocasión. Polo tanto, o Partido Popular presenta uns acordos que se proceda a sustitución progresiva dos contenedores actuais por uns máis modernos que permitan a apertura automática ou con pedal, por lo menos nos sitios máis necesarios, onde haya máis de un, por exemplo. Sen necesidade de contacto manual directo e que garantan a accesibilidade a todas as persoas, especialmente aquelas con discapacidade e mobilidade reducida. Estudiar incluso tamén a implantación de solucións para a integración estética dos contenedores no espacio urbano mediante a instalación de cubertas de deseño, recintos de madeira ou materiais que armonicen coa paisaxe do concello no entorno rural. Sabemos que isto costaría cartos, había unha parte que ao mellor terían incluso que asumir os veciños desde a nova normativa e outra parte o concello. Pero, bueno, é inadmisible, é dicir, distintos modelos, contenedores que temos por aí, cando podría haber solucións nos mismos contenedores que temos, que se le podían engadir pedales. Entonces, son pedales de 100 euros cada un. Os contenedores valen 200 euros aproximadamente, os máis pequenos de 120 litros están sobre 100 e pico euros. É dicir, é algo que se pode, de alguna maneira, ir mellorando.
Outro día nas comisións, dona Vitoria díxome que non se trataba de bondade política, sino que facían falta cartos, pero eu creo que sí que sí que é unha vontade política, porque se están gastando noutras historias. E ao mellor, pois isto tamén sería algo a intentar solucionar o antes posible. Xa se habían presentado incluso algunhas mocións, xa había salido un concurso novo incluso, bueno, un concurso non, perdón, nada, unhas ordenanzas novas para cumplir con novos residuos e tal, que nos obligaban, habíase metido o contenedor marrón, habíanse feito un montón de cousas, pero isto parece que está olvidado. Entón, nada, con esta moción espero que se recorde un pouquiño e, bueno, a ver que opinan vostedes. Non sei se ainda me queda algún tempo. Queda. Sí. Vale, pois, entonces, ustedes hoxe xa levan 10 anos gobernando. Sabemos que isto é unha concesión que está levando GESECO, pero que efectivamente sí que se pode, por intermediación do Concello, solicitar a muda dos contedores. En principio está contrastado que se pode pedir, habría que pagalo, obviamente, pero sí se pode facer incluso algún tipo de contedor que pudera ser hasta de carga traseira, pero con palanca, que sí que os hai tamén, é dicir, a cuestión de ver un pouquiño o mercado. Bueno, pois nada máis, en principio, a ver se me dicen vostedes algo, podemos contestarlle algo máis por aí. Grazas. Don Ramón. Sí, moitas gracias. Bueno, con relación ao primeiro acordo, que fala dos contenedores estes manuales, non sei se vostede sabe todo o contrato que ten este Concello con GESECO. Bueno, polo tanto, dentro do Goberno, expliquen por que vostede tamén debería aquí dicir algo pola empresa concesionaria, porque son os primeiros que ven un contenedor roto. Eu non sei o Goberno que terá que dicir despois, se lles din que hai un contenedor roto en tal sitio, un contenedor sen tapa en tal sitio, un contenedor sen roda en tal sitio. Entón, temos un problema, porque efectivamente as fotos que nos ensina o voceiro do Partido Popular pasan semanas en que hai un contenedor deteriorado e sigue aí. E, sin embargo, o camión da basura pasa os días correspondentes. Entón, algo pasa, ou non trasladan, que dixéramos saber no pleno, que consten actas, e trasladan ao Goberno as deficiencias que hai, porque son os primeiros que o ven eso, para que quede claro aquí. Os modelos que presenta aí que vin polas fotos non son viables, porque ese pedal vai ser moi difícil de que persoas teñan forza para, sobre todo, dos contenedores grandes, verdes, que son os que máis hai, non dos pequenos. Pequenos ao mellor sí, pero grandes, a máis metálico como ven aí todo por detrás, eso, o estar a intemperie como están os contenedores, eso vai ser moi difícil de abrir. E respecto aos outros, non creo que GESECO cambie os camións para recoller os outros contenedores. Con relación ao segundo punto, sí que isto xa o presentamos nós no seu día, a nosa proposta era que nos núcleos máis importantes de cada pobo se fixesen estas islas estéticamente para que os contenedores estén un pouco, non den o efecto que den. Dicir que traballaremos para que antes das próximas eleccións isto se realidade, polo menos nun punto de cada pobo, naquel punto onde nos campos da festa ou nos sitios máis emblemáticos. Moitas gracias. Grazas a vostede. Brevemente, no contido xeral da moción, pois creo que ningún grupo político pode estar en contra. Ben saben os concelleiros e concelleiras deste plenario que máis alá da vontade política, pois claro que a vontade política precisa financiamento. Acabamos de estar falando dun servicio tan esencial como o SAF, que está infrafinanciado, entón, pois, habrá que abrir un debate sobre que é o máis esencial ou o menos esencial, non? Isto, claro que os contenedores, pois, no tempo que se implantaron, hai xa 20 anos, creo, que empezou a concesión desta empresa. Quizáis, na nova concesión, haberá que plantearse que no prezo
de licitación, pois está incluída a renovación progresiva Ten de que rematar. colectores. Sí, dúas cousiñas con respecto ao primeiro punto, como dixo o compañeiro Ramón, para cualquier tipo de modificación nos contenedores habería que facer unha adaptación nos camións de recollida e vincular esa adaptación ao contrato. E na segunda, pois, como dixo Ramón, pois seguramente que a concelleira o explica agora, pero en función da disponibilidade económica sería unha medida maravillosa para emprendar non só neste concello, sino en todos os concellos. Gracias. Moitas grazas. Don Serafín, ten a palabra. Desde o BNG concordamos con o sentido global da moción e para comezar con certos calificativos cos que o Partido Popular califica o estado dos colectores de lixo no tocante á sociedade, non? Pois sí que é unha das cuestións que debera de abordar, unha das primeiras cuestións que debera abordar a empresa concesionaria, esa limpeza dos colectores cunha periodicidade determinada, vale? Que eu creo que de alguma maneira se fai, pero que hai que estar sobre eso para que, efectivamente, iso se efectivice nos prazos que se establezcan no contrato, etc. Na comisión informativa da semana pasada tamén desde o goberno se manifestou a imposibilidade de acometer o acordo primeiro da moción, a sustitución progresiva dos contenedores actuais por outros máis modernos que permitan a apertura automática ou con pedal. Bueno, a ver, eu creo que nós desde o BNG entendemos que efectivamente o Concello ten que exixirlle ás empresas o que está recollido no contrato. Vale, se isto non estuvera recollido, pois o mellor habría que establecer unha nova negociación dese contrato e onde se puderan incluir este tipo de premisas, porque o que está claro é que a empresa vai ir ao negocio, vai ir cuanto menos mellor. É dicir, se podo facer 5 non fago 6, porque, claro, entón, eu creo que aí temos que intentar tamén, efectivamente, pois, sabemos que teñen unha concesión por os anos que teñen e que efectivamente Geseco vai seguir aí, pero oiga, habrá que sentarse con eles e habrá que renegociar contratos e efectivamente hai cuestións que se quieran incluir e que non estén dentro, e se están dentro do propio contrato hai que exixirlle que as cumplan. Bueno, tamén se falaba, por aí están falando tamén os portavoces do Partido Popular ou non, do Partido Galego e de Democracia, o tema dos camións. Bueno, pues, habría que redactar estes camións tamén, se establece que efectivamente pues, se marcan estas pautas para conseguir novos colectores con outro tal. Non creo que tamén que Geseco teña 20 ou 30 camións que redactar. Entón, é dicir, os camións que teña, pois hai que redactar, pois é algo que tamén habrá que ver se está ou non está no contrato e se efectivamente hai que exixirlo ou de que maneira se lle exixe. Eu creo que cosas teñen que ir un pouco nese sentido, non? A ver, hai cousas que poden seguir tendo vixencia durante o tempo, pero hai cousas que ao mellor hai X anos, cando Geseco colleu a concesión, tiñan vixencia ou tiñan unha necesidade perentoria e concreta en ese momento, pero que hoxe non a teñen, porque os tempos mudan e hai necesidades novas e que hai que readaptarse, pois, efectivamente, a este tipo de cuestións. E, bueno, para rematar, non me vai quedar pasivo de intervención, dicir que no tocante ao acordo 2, entendemos que sí, que efectivamente se fixo xa unha reubicación por parte do goberno no seu momento, por respecto aos colectores, para buscar, porque antes o Partido Popular... Ten que rematar, don Serafín. Venga, remato así que dame para... Gracias. Grazas a vostede. No, que vai máis tempo, vai como 23 segundos máis. Correspondelle o turno de palabra a dona Victoria Morenza. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. Pois vou comezar co último que dixo Serafín, que é que cando este goberno chegou aquí a xestionar o Concello de Barbadas fixo unha reordenación de todos os contedores, porque cada un atopábase ao lado de calquera lugar, non había un orden nin concerto, e sobre todo, fundamentalmente, na Valenza fixéronse illas de contenedores, esas illas de contenedores que as hai en todos os povos, en cada pobo non hai só unha illa de contenedores, hai ao mellor 5 ou 6, entonces bueno, vou ir por orde. O contrato, ben saben que é unha adxudicación, un contrato de 2007,
Xa se fixeron dúas modificacións de contrato, unha delas por aumento da ratio poboacional, como lles explicamos na comisión informativa, por aumentar máis dun 20% a poboación, co cual xa se dotou naquele momento de novos contedores ás zonas de expansión, que son as que dan lugar a esa modificación de contrato, e despois houve outra modificación de contrato creo que veu ao pleno de 70.000 euros, creo recordar que veu ao pleno hai uns meses, que foi para implantar o contedor marrón, que como ben lembran vostedes é por lei acometelo, facelo, fomos o primeiro concello da provincia que o levou a cabo. Son dúas modificacións de contratos, máis de 100.000 euros que supoñen esa modificación, e esas modificacións xa saben vostedes que as hai que repercutir na tarifa do lixo, porque logo aquí facemos as cartas aos Reis Magos, pero claro, logo, cando hai que explicarlle aos veciños por que se sube a tasa do lixo, dicimos, non, la culpa es del PSOE. No, señores. Entonces, hai un contrato, hai unhas cuestións xurídicas que a empresa ten que cumprir e outras que nós lle podemos exixir. Evidentemente, a estas alturas de contrato, cando o fin do contrato é 2032, non creo que estemos en disposición de volver a renegociar e volver poñer ao mellor 200 ou 300.000 euros encima da mesa e volver a subir a tasa do lixo para facer estas modificacións. Respecto ás deficiencias que vostedes plantexan, que están rotos, en tapas, etc., sí que efectivamente a empresa ten a obriga, porque son os que recollen o lixo e son os que teñen a concesión, de facer un seguimento desas incidencias e de repoñer contenedores rotos, de cambiar tapas e de facer todas as reparacións que teña que facer. Esa é unha obriga contractual. Eso sí que yo podemos exixir. Respecto á sucidade da que falan vostedes, sí, evidentemente a sucidade existe, pero hai unha obrigación contractual que se está realizando, porque nós temos reportaxes fotográficas que así o atestiguan, que se están facendo 4 limpezas anuais, máis na Valenzá fanse 6 limpezas, porque se fan 2 reforzos por ser unha zona máis central e con máis concentración poboacional. Que moitas veces dice como que non ven como limpan os contenedores, e que os contenedores, bueno, sigo na segunda intervención, os contenedores limpanse de noite cando se recolle o lixo, moitas desas persoas que critican que non se limpan ainda non están ao millor a pé, pero sí se están limpando. Continúo na segunda intervención, gracias. Don Ramón, ten agora 3 minutos. Vale, bueno, supoño que efectivamente habrá un protocolo que de todos modos, home, eses contenedores que están todos un pouco escanifaos, pois non tuven que ir moi lexos, xa era na porta da miña casa, por exemplo. Vamos a ver, a parte económica, hai un tema que ao mellor igual pois temos que ver tamén, que neste mes de agosto adxudicaron vostedes 3 campañas de sensibilización precisamente con contratos negociados, na que se invitou a 3 empresas, bueno, curiosamente eran as 3 nas 3 líneas, ganou a mesma as 3 líneas, a diferencia económica de menos de 100 euros, bueno, unha cousa moi rara, pero bueno. Estas eran campañas de formación e difusión de sensibilización para o programa de recollida de fracción orgánica, de compostaxe e de recollida de aceites. Bueno, eso supón 40.000 euros con IVA. En principio está subvencionado, supoño, con 80% por os fondos de Next Generation, que eso está moi ben, pero, bueno, eu li en algún lado incluso que os fondos de Next Generation poden subvencionar a sustitución de contedores de basura por parte dos concellos, sempre que estas inversións estén aliñadas cos obxectos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, en busca de fomentar a economía circular e mellorar a gestión de residuos a nivel local. Quérese dicir que ao mellor igual pois non se puxeron en este tema, pero sí se podría haber ido cambiando algúns contenedores, indo creando algunhas islas, que xa non é sin tempo. Sobre todo, se hai un contenedor roto, como vostede di, e que o vai cambiar Geseco, pois, ao mellor igual, pois tamén podría cambiarlo por outro modelo un pouco distinto, algo mellor, algo, non sei, eu supoño que o contrato estará aí, hai que velo en profundidade, pero, bueno, a velo xa modificado 2 veces,
Non sei, non entendo porque isto non se tomou cartas no asunto xa antes, porque realmente, para min que é bastante urxente, é dicir, en povos moito máis pequenos, con moito menos orzamento, pois teñen este tema moito mellor solucionado que a nós. Entón, pois, bueno, con un poquinho máis de atención, ao mellor, pois, con esta moción igual conseguimos que espabilar todos un pouco máis. Rematou. Sí, grazas. Don Ramón. Bueno, pois, como dixo, de espabilar todos un pouco máis, primeiro ten que espabilar vostede, con todo o aspecto, eu digo. Porque para presentar esta moción, vostedes tiñan que traer tiñan que saber o contrato de GESECO de arriba a baixo. Está dicindo vostede, non sei. Pois mire, se non sabe, eu para aprobar isto, xa lle vou dicir unha cousa. No primeiro punto, non podemos poñer isto. Temos que poñer que no ano 2032, cando negociemos o próximo contrato coa seguinte empresa, salvo que non vai a ser que entren vostedes e yo prorroguen outros 50 anos máis, porque os 25 xa foi cousa do Partido Popular, me entende? Entonces, pois que lle pidamos isto, nese contrato novo, porque neste xa é imposible. O punto 2, efectivamente, é o que falamos, estamos totalmente de acordo, e tendría que poñer un punto 3, non instar ao goberno a que lle exixa á empresa a que cumpra con esas fotos que trae vostede aí. Me entende? Entonces así aprobaríamos a moción. Ahora, así non podemos aprobar a moción, porque a moción traina, botouna aí, pero non está ben elaborados acordos. Por tanto, non podo votar a favor. Só podo votar a favor si cambia o punto número 1 e dice que no 2032, cando negociemos eso, cambiemos o contrato para que se poñan os contenedores, e o punto 3 que instemos ao goberno que lle exixa a GESECO que cando vexa un contenedor que o diga e non teñamos que ser nós que chamemos aquí ao Concello a dicirlo. Me entende? Entonces con eso aprobaríamoslo, senón pois absterémonos, punto. Don Daniel, quere falar? Sí, brevemente. Con todo cariño, Ramón, si tes un contenedor diante da casa roto, tes unha aplicación que se chama Concello de Bordás para pasar a incidencia. Supoño que será estrategia de traerlo a pleno, ben, respeto, pero porque nós que recibimos, sobre todo a concelleira Vitoria e eu, todos os días correos electrónicos con incidencias, procuramos, verdad, Vitoria, que procuramos resolverlo no mesmo momento. Non quere dicir con isto tampouco que moitas veces os traballadores na súa rutina diaria igual pasa desapercibido un contenedor que está roto. Con respecto á limpeza dos contenedores, xa contractualmente explicou a señora teniente de alcalde como é a súa limpeza. A maiores, porque hai que mencionarlo tamén, a maiores, cando hai un punto que se detecta de cheiro ou de unha graxa que sale do desaugue do contenedor, pois actúase desde os servicios municipais no mesmo momento. E tamén puntualizo que se está controlando, en moitas ocasións xa se procedeu por parte deste concelleiro a mandar a policía local a identificar a xente que tira residuos que xeneran este tipo de cheiros en sitios non adecuados para tal. É dicir, que o control igual non é o 100% exhaustivo, porque non temos un policía en cada esquina, non estamos un concelleiro en cada esquina, pero, bueno, que se fai o mellor posible, sempre e cuando ca colaboración veciñal. Gracias. Don Serafín. Sí, moi breve. Bueno, respecto ao que dicía a portavoz do goberno, e que concordo co que estaba rematando a miña primeira intervención, na reubicación e xuntando nos espazos distintos colectores que no seu día estaban cada un salpicado un lado da rúa, outro no fondo, non saben onde. Bueno, pois sí, de alguna maneira, eso sí se reubicaron e sí se colocaron esa especie de illas ecolóxicas, pero que entendemos que efectivamente haxa que continuar no traballo para darlle maior visibilidade e maior esa integración estética que propón o Partido Popular no acordo 2. Bueno, eu tiña aquí, cuestionábame aquí o respecto dos anos, da concesión, do tempo, bueno, nos acaba de clarificar que efectivamente está 2032 e que, bueno, nos entendemos que tampouco hai por que agardar ata 2032 para facer modificacións. A mellor nos podemos entrar a negociar ca empresa
habría que ver a cantidad económica que suporía eso e se o Concello pode ou non asumilo, pero non hai, eu entendo que non haxa que esperar o 2032 para poder modificar cuestións que hoxe non están acaidamente concretadas, non? E, bueno, acordemos tamén que sendo 2032 quen este no goberno, pois as empresas concesionarias non volvan a recaer sobre os antigos gobernantes do Partido Popular, vale? É dicir, eu creo que baixos hai 40 e la madre e volver a, bueno, agardemos que efectivamente para aquel entón pues teñamos un mínimo de decencia e que as empresas concesionarias non se vayan aos baixos propiedade de ex-concelleiros do Partido Popular. E, bueno, pouco máis, podía entrar no tema do colector marrón, pero, bueno, non xa o falei en outras ocasións e que creo que algo, o do colector marrón foi prácticamente un brindis ao sol, porque si valeu para X familias da Valenzá, para negocios de hostelería, e para sair a empresa dicindo que teníamos o colector marrón que cumpríamos las leyes de la Xunta, pero realmente eso non implica que toda a veciñanza do Concello teña posibilidades de reciclar os residuos biodegradables. Vale, grazas. Grazas a vostede, don Serafín. Dona Victoria, está no turno de palabra, ten 3 minutos. Bueno, respecto das sillas, que na primeira intervención non afondei no asunto, anunciar que efectivamente compre poñer diñeiro encima da mesa, compre ter partida orzamentaria, as sillas de contenedores, como lle digo, non son poucas, son moitas sillas de contenedores. Barbadas ten, creo lembrar, máis de 600 contenedores, moitas sillas para cubrir e poñelas bonitas, que a primeira, as que nos gusta telas bonitas, é o goberno. O sea, é vontade política, por suposto, pero sin financiamento a vontade política queda volatilizada. Despois, insisto no tema xurídico de que hai cuestións nas que o Concello non pode incidir, non lle pode exixir á empresa o cumprimento de cuestións que non veñen en contrato. Evidentemente, para facer unha renovación de todos os para facer unha renovación da contenerización e instalar contenedores novos como se fixeron en cidades como Ourense, pois para iso fai falta outra vez financiamento en riba da mesa. Evidentemente, teñamos esperanzas, señor Serafín, que en 2032 os gobernantes que estén aquí teñan a visión de elaborar un prego, porque eso sí que está da man dos gobernantes, era elaborar un prego acaído e moderno e coas condicionantes de accesibilidade, mobilidade, de higiene, un prego que inclúa pois todas estas cuestións e que, bueno, hai que ter en conta tamén que en 2032 o mellor pois o aumento vai ser considerable, o aumento económico para licitar ese servizo, pero evidentemente esperemos que se modernice todo e que non sexa un prego como de 2007 que era un prego de mínimos, porque aínda me acordo eu que estábamos ese Carlos Lleu comenzando a nosa andadura política, estivemos moi encima dese prego e xa non nos parecían a maioría das cuestións incluídas nese prego pois adecuadas aqueles tempos, cuanto máis agora. E finalmente, cando fala vostede da parte económica de investir diñeiro en campañas de sensibilización, son precisamente, vostede o di, campañas da Xunta de Galicia financiadas por a Xunta de Galicia e impulsadas por Next Generation, que son campañas, non ten nada que ver. Inda que quixéramos subvencionar e comprar contedores verdes ou amarelos, non poderíamos porque son campañas específicas para eso, promovidas por a Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular. Vostede fala de que lle parecen raros os contratos, pero mire, nós cumplimos estritamente a lei de contratos. Se ten algunha dúbida ou algunha cuestión, pois non sei, si decirlle que vaya ao xulgado xa directamente. E despois falando do tema que plantexaba Serafín, que é a cuestión do contedor marrón, volvo a repetir, xa o ten repetido, eu volvo a repetir o argumentario deste goberno, que é que nas zonas urbanas, e incluímos Fonsillón, e incluímos Fincafierro, incluímos as Lamas, sí se poden usar eses contedores marróns, porque chega aí, a expansión chega aí, a expansión do contedor marrón. E nos povos xa están os composteiros que tamén están financiados por estes programas que impulsa a Unión Europea. Entón, penso que todos os veciños e veciñas poden tratar os residuos orgánicos e reducir, así, a bolsa de lixo negro. Grazas. Grazas. Don Ramón, ten un minuto.
Bueno, pois eu concordo aí ca afirmación do concelleiro do Bloque, neste caso, no que dice que efectivamente, inda que haya un contrato, todo é cuestión de falalo e de negocialo. De todos modos, tampouco estamos pedindo que se cambien os contedores todos dun golpe, ni moito menos, sino que é algo paulatino. Tamén, igual que as illas, tampouco hai que facer todos dun golpe, da igual que haya 600 puntos, non vamos a facer os 600, obviamente, sería unha loucura. Pero é vontade ir pouco a pouco. E vostedes, efectivamente, fan fincapé de que quedan eso hasta 2032, quere dicir que xa leva 18 anos, é dicir, fixeron dúas modificacións ou unha última recientemente que incluso costou uns 70.000 euros, que igual tampouco estaba mal saber o número de usuarios do contenedor marrón, porque tampouco vin publicado en ningún lado. Non sei se ao mellor hai forma de velo. Bueno, non sei, hasta 2032, efectivamente, supoño que, señor Palamos, que estean, pois, se antes non se pode facer nada, pois saldrá Ten a que novo rematar, concurso, vamos. resindo esa lei e nada máis. Que estea quen estea, supoño que se fará así. Rematou. Sí. Bueno, rematou, ten que rematar. Bueno, mire, en primeira, voulle dar unha idea de como financiar estas cuestións. Eu dou unha idea inmediatamente. E se a cumplen, nos encantados. Sabe canto lle custa ao Concello de Barbadás o servicio de axuda ao domicilio? O servicio de axuda no fogar. Deboulle chegar ao seu a casa un folleto con ese importe. Ben, pois como ben sabe, tanto a Xunta de Galicia como o Goberno Central teñen que sufragar ao 100% ese servicio. Pois costa 436.000 euros. Con 436.000 euros ano, o Concello de Barbadás puña os contenedores novos, puña os bancos novos, puña illas decorativas e similares. A Xunta que cumpla, e as administracións que lle corresponde ter ese servicio, que cumplan. Nin máis, nin menos, así de sinxelo. Pero quen di o servicio de axuda no fogar, hai outros servicios que está prestando o Concello de Barbadás. E vostede sabe cales son perfectamente. Pero, cando non se quere ver máis alá do que un ve de frente, non se mira cara aos lados, entón non sabe o que lle costa a un concello sufragar os servicios que non lle corresponden. Que non lle corresponden. Entón, eso é a primeira cuestión. Voulle dicir máis. Mire, falaba dos contenedores rotos, tanto don Daniel Rey como eu, fomos a ver contenedores rotos de persoas, neste caso unha veciña de Piñor, que me comentou a min. O día seguinte de comentarme a min pola tarde, foi o responsable de GESECO a verificalo. Mandoume, teño aquí as fotografías, mandoume a foto do contenedor en cuestión. Nós non atopábamos, ao final atopouno o responsable de GESECO. Mandounos a foto. Sabe de que se queixaban? Dun burato que estaba no fondo. Un burato que é necesario para que evacúen os líquidos. Por exemplo, é necesario. Non dubido que haxa outros, pero que se fai un seguimento desa situación, sí. E constame que dona Vitoria tamén ten acudido. Mais digo, don Daniel e máis eu acudimos aínda, bueno, a semana pasada. A semana pasada veu ser o luns ou o martes, a ventrades a chamada dunha veciña para reubicar os contenedores. Ali fomos, e eu. O momento mandouselle un vídeo á empresa en cuestión, o responsable. Contestación que iba a miralo. Miren, non é que haxe un protocolo a efectos de limpar os contenedores. Hai un contrato. Hai un contrato sobre o cal exiximos un cumplimento. E vostede, se vai ás redes sociais, como vai noutras ocasións, verá que hai fotografías colgadas tanto de baldeos como de limpeza de contenedores. O que di dona Vitoria é certo. Ás 6 da mañá, 5 ou ás 7, ao millor non hai persoas que están levantadas. Don Roberto está abaneando coa cabeza, di que o ten visto, é dicir, estánse limpando. Estánse limpando. Outra cousa é o que queremos ver. A mí non me quedou claro, por outra banda, se vostede está a favor das campañas de sensibilización ou non. Vale, alégrome, porque na súa exposición non me quedou claro. Entón, tamén vou facer outro comentario. Mire, la vaca del vecino dá máis leche que la mía. Eso que di o refrán. Porque vostede fala de outro concello, bueno, pois, a vaca do veciño dá máis leite que a miña. Sempre foi así. Sempre foi así. O que ves noutros lugares é maravilloso, pero a mellor non saben cal é a situación orzamentaria dese concello, os tributos que cobran, ou que deixan de cobrar, ou como se xestiona, ou que herdanza teñen. Falou moi ben
non recordo quen foi, don Daniel, porque eu tiña aquí, app con queixas e suxestións para furgar no que son as redes sociais é moi doado, pero vostedes descarguen no seu móvil, no Google Store ou na Apple Store, Concello de Barbadás e aí atoparán un enlace, unha pestana, mellor dito, no que atoparán 5 ou 6 pestanas diferentes para trasladar ao Concello de Barbadás queixas e suxestións, tanto do alumeado público como de limpeza, de recollida de lixo, de situación das vías públicas. Eso a xente non o quere usar, debe ser moi traballoso, Vostede usa? Pois alégrame. Non, estou falando eu. Alégrame. Vale, pois teremos que o que vou é a que teremos que sensibilizar aos nosos veciños e veciñas o uso desa ferramenta. Hoxe estamos cun campamento digital, por exemplo, para que os nenos e nenas deste concello nunha idade determinada saiban usar as redes sociais de forma axeitada. Bueno, pois do que se trata con esta campaña de sensibilización é, por unha banda, utilizar esa ferramenta e, por outro lado, unha das queixas sustanciais que hai por parte da veciñanza a da recollida de excrementos das mascotas. Xa é a segunda, non sei se a segunda ou a terceira que se vai facer. E con sancións, e con vídeos que nos pasan veciños, para que non se diga que non se sanciona. Este mes pasado, a Policía Local sancionou precisamente ca utilización dun vídeo que nos pasou un veciño. E esa colaboración, e reclamamos nesas campañas de sensibilización esa colaboración. Mire, por exemplo, a Rúa das Cuartas, e por iso sensibilizamos. A Rúa das Cuartas, nos colectores que hai, enriba de todo, ao principio desa rúa, hai sempre alguén que deposita cartóns. Cartóns ou outro tipo de residuos, vamos a chamar residuos. Eu teño chamado a Policía Local e a Policía Local ten acudido ali para verificar os cartóns cando teñen algún enderezo. Son listos, non borranlo, quítanlo. Non sei se dixen isto, que entregáronse 500 composteiros no rural, don Serafín. Perto de 500 composteiros no rural. Que ocorre? Que hai que ter unha finca de máis de 500 metros cuadrados, pero creo que é un bo traballo o de que haxa 500 composteiros entregados. E, ademais, neste caso, tamén acudimos ao sistema que aplica a Xunta, o que nos permite a Xunta de Galicia, ou que sufraga a Xunta de Galicia, para reciclar. Non podemos utilizar outros e tal, incrementamos ainda máis gasto. Dito isto, como dicía Victoria, como lembraba ela, a primeira nota lembro con cariño ou con tristura, xa non sei como dicilo, pero sí que foi a miña primeira exposición na vida pública. En canto a prensa, foi a primeira nota de prensa que fixen eu, antes de ser concelleiro incluso e ser candidato en Barbadás. Era criticando a duración do contrato. Que se estaba nese momento xestionando, porque nos parecía unha aberración. Creo que foron, se no 32, pois 25 anos. O máximo que permitía a lei en aquel momento. Podíase haber feito un contrato máis pequeno. Non se fixo. Dios sabe por que razón. Vostede insinuou algunha. Non vou a dicir que sexa certo ou non, pero vostede insinuou unha. Non teño máis que dicir. Votos a favor da moción. En contra. Abstencións. En contra. Votaches a favor, vale. Abstencións o resto, decíamos. Pois, ben, pasamos ao seguinte punto. Están lendo. Cando queiran, cando me digan. Quen vai levar esta moción? Está listo.
Eu voulle facer unha pregunta ao señor secretario. As emendas podense emendar? Podo modificar esta proposta do Bloque Nacionalista? O tema é modificar a proposta, a moción que trae o A ver, PP. vale. Con- Pois Claro, así pode... non se pode tocar, vale. No, por eso pregunto. Claro, por eso no, pregunto. a ver, el pode tocar, al final é o mismo, porque el pode emendar, pode presentar unha emenda co que queira da proposta inicial, do texto. Entón, ao final é o mismo. Digamos que o resultado final é igual. É dicir, el propón unha emenda sobre a túa emenda, é o mismo, é do texto. Non sei se me explico. Por se acaso o PP acepta esta moción, esta emenda, nos imos presentar outra, entón en voce. O Concello de Barbadas asumirá a xestión directa do servicio do SAF sempre e cando sexa financiado ao 100% por parte das administracións que o teñan que financiar e que haxa persoal competente e formado para poder atendelo. E eu podo decirche algo a ti. Sí, claro que pode. Que eso do 100% é moi relativo, porque xa sabemos os precios nos que se moven. Entón, No, 100% o custe real. claro, pero o custe real do servicio público ou do servicio externalizado? Do contrato que nos saquemos en cada momento. Vale. O 100% é do contrato que nos saquemos en cada momento que a licitación que saia nese momento. Será aleatorio, variable. Non sei se aceptan a moción do bloque. A emenda do bloque, perdón. Non sei, non sei se queren, poden aceptala ou non agora, tamén se pode dicir. Quere falar primeiro, non? Non, que vostede me diga. Poden falar sobre a moción, pode vostede falar sobre a moción ou pode facer as dúas cousas, calquera das dúas, dicirlle que sí, que non, ou despois, agora, ou empezar a intervención. Preferen empezar a intervención? Pois adiante, 3 minutos, 5 minutos, sí. Moitas grazas, señor alcalde. O Servicio de Axuda no Fogar constitúe un recurso esencial para garantir a atención e o benestar das persoas maiores, dependentes en situación de vulnerabilidade no noso concello. A súa correcta prestación é imprescindible para manter a calidade de vida dos nosos veciños e para apoiar as súas familias. Nos últimos meses veñen producíndose numerosas queixas de usuarios e familias relativas ao incumprimento das obrigas contractuais por parte da empresa concesionaria. Atrasos reiterados, falta de personal suficiente, cambios constantes de traballadores e deficiencias de calidade no servicio. Estas deficiencias vulneran as condicións recollidas no prego de cáusulas administrativas e técnicas que rexen o contrato e que o máis grave poñen en risco a atención digna e continuada das persoas beneficiarias. O Grupo Municipal do Partido Popular considera que a situación é xa insostible debido aos incumprimentos reiterados e graves das obrigas por parte da empresa adxudicataria do servicio. Esta valoración vese reforzada tras coñecerse, a través da Xunta de Goberno Local do pasado 7 de agosto, que o Concello procedeu a impoñer penalidades á devandita empresa por un importe de 11.268 euros, como consecuencia dos seus incumprimentos. Os nosos acordos son sencillos: rescindir o contrato actual por incumprimento grave das obrigas e garantir a continuidade da atención ás persoas usuarias mediante a concesión de axudas económicas directas ou mediante un servicio temporal de emerxencia ata que se licite ou axudique un novo contrato en condicións de calidade e estabilidade. A ver, pisamos sobre mollado, tendo unha moción tan parecida ou enfocada a preocupación lóxica dos grupos que conformamos este Concello por as deficiencias e incumprimentos reiterados da empresa que nos solicita, que nos presta o servicio, perdón. Seguimos na merma. Faltanos financiación, está claro. E o 50-50, xo falamos, non se está cumprindo. Quen meteu neste lío os concellos? Que me corrixen se me equivoco. A competencia
do servicio de prestar o servicio de axuda no fogar nos concellos foi modificada no bipartito no ano 2008. Que me corrixan se me equivoco, ese é o dato que me pasaron, o cual foi o bipartito no que meteu os concellos este lío. De todas formas, nós non gobernamos. Nós podemos dar ideas, intentamos aos plenos ter mocións, máis acertadas ou menos, a toma de decisión non é da oposición. Nós simplemente é trasladar a preocupación e traelo a pleno de que temos que buscar unha solución. Estamos abertos a escoitar diferentes vías, xa se escoitamos na anterior moción, por desgracia, é o que hai, a xente non quere traballar, non se presentan empresas, non lle vamos dar nosa solución, se hai que dotar os concursos de máis cartos, eso son vostedes os que gobernan, nós aí pouco podemos facer. Nada, deixo o resto para a seguinte intervención. Grazas. Don Ramón. Intentar ser breve. O segundo punto non o podemos aprobar, porque non está imposible, non se pode facer. O Concello non podemos facer isto. Por tanto, isto é un brindes ao sol, como di o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Igual que a súa emenda, outro brindes ao sol, porque, vamos a ver, acaban de explicar. Nós, a bolsa de traballo que temos, non quere traballar nadie. A empresa tampouco a xente non lle traballa. Por lo tanto, isto é un brindes ao sol. Entonces, as solucións, señor alcalde, eso de dicir que as empresas están para gañar cartos como da maneira que o dixo, como quen que son os vampiros que só van a ganar cuartos, as empresas non están para perder cartos. Non están para perder cuartos. Habrá empresas boas e habrá empresas malas. E que eu saiba, esas empresas supoño que lle pagan aos traballadores o que lle marca a lei. Ou non? Poñen en dúbida eso. Supóñome que lle pagan o que lle marca a lei. Ora, se non teñen traballadores para traballar ou teñen baixas ou explíqueme o señor Partido Popular cuáles son as solucións. A solución xa era que isto tiña que ser a Xunta. E logo despois que se entendera a Xunta que as empresas e con toda esa parafernalia. Pero xa digo, facendo unha valoración e un pequeno reflexión sobre o tema, deixo para o segundo. Despois, simplemente inciso, despois explicareime sobre o que dixen e sobre o que quixen decir ou como se interpretou. Don Daniel. Sí, gracias. Bueno, vais falar da emenda do BNG ou da emenda do alcalde ou da emenda que fixen eu. Básicamente, con toda a boa intención, vou a decir isto, porque todos coincidimos, evidentemente, como ben dixo Roberto, que o interese máximo a hora de asumir nunhas condicións dignas o servicio de axuda no fogar, pero con todo respeto digo, non sei quen elabora as súas mocións, pero non vai ben encamiñado. O segundo acordo, aparte de que condicionar económicamente o Concello, non hai por onde collelo. Porque é unha competencia delegada da Xunta de Galicia. Non é unha competencia propia con dar as axudas de emerxencia, pois teñen que ser por parte da Xunta de Galicia. Independentemente que fora o bipartito, que sí que foi o bipartito que aprobou a Lei de Asistencia Social de Galicia no ano 2008. A pesar de que o alcalde... Sí, no ano 2008. Pero eso non quere decir que se xa bo ou malo ou millor ou peor. Basicamente, que se dota da capacidade de poder facerse servizos por parte da entidade municipal, pero que a financiación para levala a cabo, que neste caso é o que ven a decir este segundo punto, que é o Concello que ten que asumilo. Non, é a Xunta de Galicia, neste caso do PP, podería ser do BNG ou do Bloque, con lle correspondería sería a Xunta. Moitas gracias. Gracias. Don Serafín, ten a palabra. Imos ver, en relación ca moción que presenta o Partido Popular, nos, en primeiro lugar, voume referir a un escrito que registrou este concelleiro o pasado 5 de agosto, e que di, porque vou non repetir tamén a pregunta de alguma maneira, pero bueno, vou non ler en este momento. Tras os feitos acontecidos durante a fin de semana pasada, refírome, claro, a do 25 de xullo,
posto no 4 de agosto, no cual varios usuarios do Servicio de Axuda no Fogar no Concello en situación de dependencia grado 3 quedaron sen atención, desexamos trasladar a nosa fonda de preocupación. Estas usuarias teñen asignado un servicio a través dunha empresa externa contratada para o reforzo do SAF. Consideramos inconcibível que se lles prive deste servicio esencial a persoas de alta dependencia cuxa vida diaria depende en boa medida da atención que reciben. Actividades básicas como aseo, levantarse ou deitarse ou mesmo alimentación non as poden realizar con autonomía. Compre sinalar que non se trata dun feito illado, se temos constancia de que esta mesma empresa se han cumprido en casos anteriores, especialmente durante as fins de semana, e facía dúas preguntas. Cantos usuarios e usuarias en situación de dependencia en que grado quedaron sen atención durante a fin de semana do 25 de xullo e se tiveron producido con anterioridade situacións similares, especialmente coa mesma empresa nas que non se prestou o servicio nos domicilios de persoas dependentes. Posteriormente, procedese a unha resposta por parte do Goberno, agora non alcanzo tal, sobre o 14 de agosto, que eso xa é un poquinho diferente, lóxicamente, vale. A partir dese escrito BNG do 5 de agosto, ven a Xunta de Goberno do día 7 do día 8, que reseña na moción, onde se fala de sancións pecuniarias, de sancionar a empresa, etc. É dicir, se o BNG non mete isto, pista, Anches Castilla, aquí seguíamos que a empresa tragando, vale? Porque, isto é así, que o queiran que estén de acordo ou non, o bloque presenta o escrito, vostedes contestan e despois vostedes salen en prensa cuestionando todo isto, dicindo que son moi malos del mundo mundial e que van a sancionar a empresa. Moi ben, sancionen a empresa. Pero teñan en conta que, efectivamente, as cousas viñeron dende bien. E despois ven a vosa moción, que, efectivamente, que nós podemos concretar ou estar de acordo en varias cuestións, nalgúnas non, por iso presentamos a emenda relativo ao acordo 2. Non vou entrar en supostas valoracións que me chegan a min de traballadores e traballadoras da empresa Os Ventos, porque hai cousas que non podo dicir aquí. Vale, que non podo. Pero é lamentable. É dicir, que se contrate xente que tenga ou non tenga titulación, que non se sabe, que pasaban por ali e os contrataron. E que esa xente veña a dar atención ao servicio de dependencia en Barbadás. E me parece absolutamente fora de lugar. Xa digo, non podo repetir cousas que escoitei na rúa, porque tampouco teño... Vale, remate no seu de intervención. Agradezo yo. Dona Elizabeth, ten 3 minutos. Grazas, alcalde. Bueno, como xa dixen na intervención da moción anterior, reitero as miñas desculpas ás persoas usuarias e ás persoas e aos seus familiares. Don Xarín, voulle dicir unha cousa, e ao Partido Popular tamén. Houve unha penalidade de 17.000 euros do ano 2024, xa administrativamente cerrada, en vías administrativas a de día de hoxe, que é de 11.500 e algo euros. Segundo, Xarín, voulle recordar unha cousa. Cando vostede gobernaba, alá polo ano 2019, cando entrei eu, vostede tamén tiña privatizado os fines de semana cunha empresa que non sei se pode dicir o nome ou non, supoño que da igual, non o digo, porque tiñan unhas roncas auxiliares por fines de semana. Entón, así, aí o deixo, vale? Sigo. O servicio de axuda no fogar non é un servicio calquera, é un servicio esencial que garante a dignidade, a autonomía e o benestar de máis de medio centenar de persoas vulnerables residentes en Barbadás. Estamos a falar de persoas maiores, dependentes, persoas moi vulnerables que precisan apoio diario, por iso non podemos xogar con isto en tomar decisións precipitadas. Como xa dixen, temos unha xestión mixta. Sí, a veces hai que ter un plan B, e o plan B é ter privatizado un pouco de servicio. Un pouco, xa digo un pouco. E temos unha concesionaria chamada Os Ventos. Esta empresa, como xa se sabe, leva meses acumulando incumplimentos e constan emitidos diversos informes da coordinación do servicio que registran os mesmos e nos permiten levar a cabo todo o que está ao noso alcance como administración, tendo impostas as penalidades tanto nesta como no anterior contrato, a que dixen antes de 17.000 euros. Recordar, ademais, que as penalidades están resoltas en vía administrativa con respecto ás anualidades anteriores e en tramitación con respecto ao contrato vixente. Por isto, este goberno non mirou para outro lado. Abrimos expedientes e aplicamos 2 penalidades, estando estas, como xa ben dixen, en tramitación. E agora quero entrar de cheo na moción do Partido Popular. O PP pide rescindir inmediatamente o contrato. Como ben sabedes, na administración as cousas para estar ben feitas deben aplicar un protocolo.
Unha rescisión contractual non se fai dun día para outro, require informes xurídicos e técnicos, resolución administrativa, alegacións de empresa, recursos, etc. Pode levar meses, e máis en concreto, agora mesmo estamos en prazo de alegacións da empresa da última penalidade. Compartimos a preocupación polo mal funcionamento da empresa. Estamos facendo, tanto na vía administrativa como na xestión do servicio, o que está na nosa man para garantir un servicio de calidade, feito polo cal paso a falar das medidas que xa antes xa dixen adoptadas por este goberno. Bolsa Municipal de Emprego, que volveu a abrir outra ampliación de bolsa, contratos menores con outras empresas que non somos capaces de ter unha empresa que nos diga que sí, horas extraordinarias xestionadas polas nosas propias traballadoras e en casos puntual de urxencia persoal de Protección Civil colaborou baixo a coordinación do técnico de Axuda no Fogar. Ademais de todo isto, un control estricto da empresa. Non só abrimos expedientes sancionadores, senón que houbo un traslado exhaustivo das diversas incidencias coas que non fomos topando. Fixéronse por parte da Coordinación Municipal do Servicio, por parte miña, incluso do alcalde, da teniente alcalde, etc. Múltiples chamadas a xerente, antiguamente era un xerente, ahora é unha xerente, e outros órganos da empresa de os 20. Enviáronse correos, etcétera. Gracias. Gracias. Tócalle a don Roberto, de novo. Ten 3 minutos agora. Sí, moitas gracias. Non temos moito máis que engardir, a verdade. O problema é do Concello. Quen nos meteu neste problema? Esa modificación que se fixo. Agora temos que salir del. Gobernan vostedes, nós solucións, entendo a problemática, entendémola perfectamente, porque o que se fala todos os días na calle. Se temos informes sobre a empresa, eu creo que con 2 penalizacións que se lle puxeron, habrá informes suficientes como para rescindir o contrato. Entendo tamén que non hai moitas empresas que se presenten, pois habrá que darlle unha volta e habrá que dotar o concurso de máis cantidade. Non sei, o que di o señor Padrón, a Xunta, iso é poñerse de perfil, o problema é noso. Claro, a Xunta, se está trasladado aos concellos, de instar a Xunta ao 100%, claro, iso sería perfecto, o que pagara o Estado xa, pero non é o caso. A bola pasarnos a nós, a solución témola que buscar nós. Son os nosos veciños, é porque estamos aquí. Isto tamén perteñece ao equipo de goberno. Tamén pertenece ao equipo de goberno. Pois eu apoio. Entonces, solucións, nós non nos vamos a aportar. Non sabría dimensionar o problema, pero a realidade é que a nos obriga é traelo a este pleno, para que se poña o foco e se lle des unha salida, unha solución temos que buscar. É un servicio esencial. Teremos que prescindir de outra cousa, habrá que facer unha modificación do crédito, non sei, pero os cartos temos que sacar de algún lado ou buscar unha solución. Ahora está claro que esta empresa, despois dos incumprimentos, non merece seguir con nós. Non podemos dicir que non temos outra salida, non hai outras empresas. Non sei, ao mellor hai que adornar un pouco a oferta. Non sabría dicirlle. Gracias. Rematou. Gracias. Mire, Don Ramón. vostedes teñen que cambiar o segundo punto por o que acaba de decir vostede, dicirlle a Xunta que olle o servicio. Meteron no aquí, pero podemos pedir que o asuman outra vez, ou non? E isto non ten solución. Entón, non... E despois, anda dicindo cousas aquí que nos ve a xente e non son verdade. O señor Padrón non está no grupo de goberno. Pode falar tamén ou como la... Como pode falar, perdón, van 24 segundos, como pode falar tamén? Está no seu turno de palabra agora, que é a segunda Estamos na intervención. segunda intervención. O señor Padrón non está no grupo de goberno, salvo que usted vexa nalgún papel que estou, non estou. Non dalle o seu apoio, entón está. Mire, o mesmo que lle deu vostede. Por se vostede recorda, non debe lembrar ben, pero os orzamentos do ano pasado aprobáronse ca súa abstención. Non faría falta que o señor Padrón votara a favor. Hubéranse aprobado coa súa abstención e do seu grupo. Entón, deu o mesmo apoio vostede que dimos nós. Don Daniel, se quere intervir. Perdón. Bastante. Como tocou o micro, pensei que rematara. Mire, que iramos ou non, penso, que ao final o
o axuda no fogar vaise ter que reinventar de alguna maneira, porque xa ve os problemas que hai en toda a comunidade. Eu penso que imos ir a un modelo de que de facer máis residencias, porque isto non funciona. Moitas gracias. Don Daniel, agora sí que pode falar. Brevemente, non, Ramón non é do grupo de goberno, pero si nos temos a aprobacións ou tal, pois vostedes tamén son membros do grupo de goberno, porque lembro que votaron a favor aquí de varias ordenanzas propostas polo grupo de goberno. Non, pero isto é bromas a parte. O que acaba de decir Ramón, é dicir, no seu momento a Xunta pois delegou nos concellos e os concellos aceptaron, no? Por outra parte tamén, que ben sexo, eu creo que hoxe en día non houbera sido ben recibido. Evidentemente é unha competencia que nos desborda os concellos. Solamente por facer unha puntualización, insisto, porque, bueno, no seu momento a Concelleira de Servicios Sociais estivo de vacacións e estuvemos gestionando o alcalde e eu con varias empresas para poñer un poquinho en contexto. E tamén o que na moción que presentou antes o bloque que falaba dun precio de 20 euros a hora, bueno, pois estamos falando, e que me corrijo o alcalde se me equivoco, que o precio por hora mínimo que presentou unha empresa foron 27,50 euros. Por eso decía que o 100% do financiamento. Entón, estamos falando de que aínda que agora rescindiramos o contrato, sacáramos unha nova licitación con eses precios e que a financiación que nos proporciona a Xunta de Goberno Central, este Concello iría a quiebra total e absoluta polo SAF. Gracias. Gracias. Don Serafín. Bueno, decir que efectivamente nós apostamos polo público e vou repetir aquí palabras do amigo Rubio, o compañero Rubio, público servicio, privado beneficio. Despois contestarei un pouco aquí algunha das cuestións que puxo por da mesa a Consellería Delegada de Servicios Sociais. Pero mire, nós presentamos estamos de acordo co sentido da moción, pero presentamos unha emenda de sustitución do acordo 2 que di: Por favor. o Concello de Barbadas asumirá de novo a xestión directa do servicio do SAF de Barbadas mediante a contratación de persoal cualificado e coa formación requerida segundo a legislación vixente, garantindo así unha prestación de calidade adaptada ás necesidades das persoas en situación de dependencia. Bueno, o que di o portavoz do Partido Popular de que todos os mandos del mundo mundial son de bipartito e lo que fixo o Bloque no bipartito. É dicir, a pena deste país foi que só o Bloque só estivo 4 anos xestionando áreas de goberno da Xunta de Galiza para poder cambiar a realidade, para poder facer moitas cuestións que estaban por riba da mesa e que quedaron no tinteiro e que vostedes borraron automáticamente segundo chegaron. Vale, véxase servicios sociais, véxase medio rural, véxase todo. Largar escolas, que facíamos de ler... Bueno, en fin, non vou entrar en eso. Para os normales son todos... A pena deste país foi esa. Bueno, despois, con respecto do que falan da Bolsa de Traballo, miren, eu creo que a Bolsa de Traballo de sustitucións ten que ser unha bolsa que teña uns requisitos correctos, donde se, efectivamente, según establezca a legislación vixente, sí que esas normas, xa o dixen en algún momento, non poden ser as que rixe a unha lista da Xunta de Galicia que ten 5.000 persoas e que dice que se te chaman 15 días vas ao caixón a nevera durante 3 meses. Non, ten que ser a suficientemente fluida que permita que esa bolsa se mova para poder sustituir as traballadoras que poden coller unha baixa no servizo. Vale, eso xa en algún momento o dixen e eu creo que ten que ir por aí os tiros. Despois, bueno, se me di por parte da Consellería Delegada de Servicios Sociais que eu tamén que tiña privatizado. Bueno, mire, aquí a min por parte do Partido Popular aquí prácticamente se me acusou de casi de matar a Kenny do respecto da xestión de servicios sociais en aquel momento, pero mire, nada que ver, eu recoñezo que en algún momento sí que tuve a necesidade, pero non por marrón, sería cuestión un pouco longo de explicar ao respecto da necesidade de poder dunha contratación, pero esa contratación externa fixose baixo a responsabilidade deste concelleiro, xe o expliquei aquí, para levar ese servicio que necesitaba básico a unhas persoas dependentes en fins de semana, non porque tuvera ningún tipo, había só unhas traballadoras que podían acometer ese traballo en fin de semana e si se tirou dunha empresa, pero realmente o sentido político noso vai nese sentido, vai en esta cuestión e nada ten que ver aquelo con isto. Eu non vou ahora por riba da mesa cuestións que non procede, pero nada que ver, nada absolutamente que ver. Nada máis, decir que se aceptan a emenda que aprobamos a moción. Gracias. Grazas a vostede. Non sei se van a aceptar a emenda. Non. Entón xa non fago ninguna.
Ten vostede 3 minutos. Grazas, alcalde. Bueno, traballamos con seriedade dentro das limitacións reais, pero sempre priorizando as persoas usuarias. A pesar de todos os nosos esforzos, somos conscientes de que non todo puido ser resolto axeitadamente, pero en moitos casos non tivemos como administración opción real e en outros moitos casos non tivemos coñecemento previo do que ia ocurrir. Ademais, quero deixar constancia desde este Concello, creo que o comentou antes o señor alcalde, remitimos o día 7 de agosto un escrito oficial á Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, no que se explicaba con detalle a situación de incumprimentos da empresa concesionaria e se solicitaba que a Xunta asumise de maneira íntegra o servicio de axuda no fogar de Barbadás, ante a imposibilidade de garantir unha prestación axeitada e eficiente únicamente cos medios municipais que tiñamos nese momento. O día 13 de agosto tivemos resposta da Xunta. E cal foi a resposta? Pois basicamente lavarse as mans. Contestáronos que a xestión e mantenimento dos servicios sociais comunitarios básicos, entre eles o programa de axuda no fogar, corresponde aos concellos e que, polo tanto, é o Concello quen ten a obriga de prestar e garantir a continuidade do servicio. Pedimos axuda que non nos deron. É dicir, trasladamos un problema real, pedimos colaboración e apoio, e a Xunta limitouse a botar balóns fora e deixarnos sós ante unha situación. Por tanto, a axuda da Xunta foi nula, cero. Este é un resumen claro. A Xunta desentendeuse e quen tivo que asumir toda a responsabilidade foi o Concello de Barbadás. Tamén temos pendentes por parte da Consellería a resposta a unha xuntanza que se pediu con carácter de urxencia o día 11 de agosto, a efectos de pôr en común posibles situacións. Aínda non recibimos contestación. Reclamamos, como fixemos noutras mocións, que a Xunta de Galicia asuma a súa responsabilidade, que aumente o financiamento, que deixe de pagar só 12 euros a hora, cando o custo real para o Concello é máis do dobre. Sen un compromiso real da Xunta, os concellos non podemos soportar esta carga económica eternamente. En resumo, recoñecemos os problemas, asumimos a responsabilidade e actuamos con firmeza. O que non imos facer é tomar decisións precipitadas que deixen as familias desprotegidas. O PP pode traer mocións sinxelas para o titular, pero gobernar significa algo máis, significa garantir que ningún quede atrás, que as persoas maiores e dependentes de Barbadás teñan a atención que merecen. Eso é un compromiso deste goberno e é o que imos seguir facendo. Grazas. Grazas a vostede. Ten vostede un minuto, don Roberto. Bueno, rectificou o señor Padrón, quería dicir que lle deu apoio este goberno, non que goberna. Fixo un lapsus somente. A Xunta non responde, pero a raíz do problema é que se traspasou os concellos. Entonces, o problema témolo nós, seguimos na mesma. Por que a Xunta non resposta? Pois non lle sabría respostar eu a vostede. Que temos un problema está claro, que, señor Sarín, criticar a privatización, pero cando hai que buscar solucións, buscan as vías posibles. O primeiro son as persoas. A veces hai que faltar a palabra, e si, privatización non, pero o problema hai que solucionalo. O problema témolo nós. Está moi ben, a Xunta, pero o problema témolo nós. Entón, eu entendo que hai que buscar unha solución. Solución non lle imos dar, gobernan vostedes. Ten que rematar. Nada máis, moitas grazas. Voulle falar das solucións. Pero, bueno, antes voulle contestar primeiro ao señor Sarín. Vostede arrogouse o feito de facerse responsable da contratación dunha empresa. Se non lembro mal, o reparo levantei eu. Creo que o reparo levantei eu. Entón, o responsable, se houber algún problema, era eu. Entón, hai no que dicir todo. Hai no que dicir todo. Mire, lavarse as mans, di alguén por aquí. Ler o artigo primeiro dun informe que se lle solicitou ao señor secretario en relación a isto. A Xunta de Galicia ten a competencia exclusiva da asistencia social. É certo que se desenvolveu posteriormente na Lei 813 do 2008, tal e como se deduce do artigo 27 e 23 do Estatuto da Autonomía de Galicia. Isto non é tirar balóns fora. E aquí ninguén se lava as mans porque non sei se deu tempo a señora consellera a facer un relatorio de todas as xestións que se fixeron aquí e valoráronse todas as opcións. Todas. Desde colaboración de protección civil, bolsa de traballo, empresas diversas,
contactar co presidente, volvo a repetir, da Asociación Galega de Empresas Sociosanitarias, contactar co director xeral de maiores e de atención sociosanitaria, mandarlle un escrito con toda esta información á consellería, á conselleira, mandarlle, creo que iba tamén ao xefe territorial da Xunta de Galicia. Aquí non chamou ainda ninguén, chamei eu, o director xeral de atención sociosanitaria, e sí, insisto, colleu o teléfono. Incluso o presidente da asociación en cuestión facilitónos unha empresa que contactou ela, iba a vir aquí, pero despois buscamos outra solución alternativa. E non vale decir que busquemos os cartos. Mire, os cartos témolos. Para sair desta situación, os cartos témolos. Hai diñeiro para facer un contrato menor e para poder atender a estes maiores. A cuestión é que non hai empresas que o queiran facer. E voulle explicar o porqué e a razón. Resulta que son horarios e tempos e atencións curtas, ao mellor de media hora. Entón, por que digo eu o do beneficio? Pois polo feito de que cando se trata destas atencións pequenas e curtas non as queren asumir, porque supostamente non é rentable. Non sei se é rentable ou non, pero é certo que hai empresas que van basicamente o diñeiro neste sector e que se crearon precisamente única e exclusivamente sin ningún tipo de vocación. Eso é o que vou eu. Entón, cando se crea unha empresa de servizos sociosanitarios, hai que ter unha visión evidentemente empresarial, pero hai que ter tamén unha visión humana, cousa que non teñen. Vou a decir, agora non sei quen fixo o comentario, se vostedes buscan información sobre os ventos, nas redes sociais e na prensa, alucinarán, incluso en Andalucía, e concretamente en Ceuta, de traballadores que non cobran ou que cobran tarde. Están nas redes e poden ver eso. Os ventos escritos xuntos, miren, pero máis vou a decir, Ceuta é comunidade autónoma, pero bueno, dixen concretamente Ceuta tamén. Dicirlle a don Serafín, miren, eu agradeceríalle que neste caso, dada a sensibilidade que hai que ter cos nosos veciños e veciñas, agradeceríalle unha información máis polo miúdo e minuciosa. Mire, a providencia de alcaldía en relación á segunda penalidade do 30 de xullo, feita e elaborada en base a informes previos do servizo. Entón, non diga que vostede presentou as preguntas e que logo o Concello tomou cartas no asunto. Non, iso é unha falacia, por non dicir outra palabra que é máis contundente, pero non me gusta, francamente. Falacia, busque no dicionario a xente o que significa, porque non é certo. 30 de xullo. Hai que ver un poquinho documentado de vez en cando. Miren, teño aquí o informe da FEGAMP en relación a este tema. Antes disso, vou informar de outra cosa que xa vos informei a todos, creo, noutra ocasión. A Xunta de Galicia, a través da súa conselleira, pretende subirnos o importe da hora de axuda a domicilio a 17 euros ao longo desta legislatura. Pois ben, o custe está xa rondando os 25 euros, 26 euros hora. Entón, a onde imos? A onde imos con isto? Se non lembro mal, creo que estaba 27,30 ou algo así, o que queríamos pagar a esta empresa, si se presentara algunha no contrato menor para solventar esta situación. Pois nin con 27 euros se presentan. Os custes ascenden a un importe considerable. Sobre 27 euros, creo que xa se están contratando en torno a 27 euros. Pero mire, as propostas que facemos aos concellos, a Xunta de Galicia é xenérica, é de todos os concellos, independentemente de que sexan de dereitas ou de esquerdas, de que o custe dos servizos debe ser financiado ao 100% polas administracións autonómicas, que ten a competencia exclusiva a estatal, tal como se establece na Lei de Dependencia. A aplicación da subida do prezo hora debe establecerse con data 1 de xaneiro do 2025. E aquí a Xunta de Galicia está nos facendo unha proposta para subir paulatinamente ao longo desta legislatura a 17 euros. E é unha das diatribas, dos debates que temos sempre, todos os meses, na Executiva da Federación Galega de Municipios e Provincias. Plantarnos ou que facer? Este Concello probablemente adopte algunha medida.
Basicamente, isto é o que di este informe, que teno que cubrir a Administración Autonómica porque é a que está obrigada a prestar o servicio a través da financiación tamén do Goberno Central. Pero máis digo sobre a súa moción. Miren, di o informe do señor secretario, a lei en cuestión, a 13/2008 de 3 de decembro, di atribúe as competencias ás entidades locais ten que vir acompañada do correspondente financiamento. Di iso a lei. Para a súa adecuada prestación, tal e como se recolle no artigo 53.2 da citada lei, que literalmente di a atribución ás entidades locais de competencias de titularidade autonómica, é dicir, a competencia neste caso do SAF e da comunidade autónoma, repito, a atribución ás entidades locais de competencias de titularidade autonómica en materia de servicios sociais deberá ir acompañada da transferencia dos medios económicos, materiais e persoais. Por iso digo, don Serafín, que nós asumiríamos o servicio público ao 100% sempre que houbera financiación ao 100% e, ademais, persoal acaído, formado. É o que di a lei en cuestión, que resulten necesarios para o axeitado desenvolvemento da mesma. Entón, resumen, o servizo de axuda do fogar debe prestarse o cumprimento da normativa en vigor, do marco regulador de carácter básico de contidos, formas de prestación e aspectos procedementais e organizativos da xunta no fogar. Resumindo, os servizos sociais serán prestados polas administracións públicas galegas a través das seguintes fórmulas. 1. Xestión directa. 2. Xestión indirecta, no marco da normativa reguladora dos contratos do sector público, é dicir, privatizado. 3. Mediante o réxime de concerto social previsto na presente lei e mediante convenios con entidades sin ánimo de lucro, que é outra opción. Por iso dicía eu tamén o que dixen. Deste artigo se deduce que o servizo de axuda no fogar ten que prestarse polo Concello mediante as formas recodilladas no artigo 29 da citada lei, que non contempla a figura da subvención, e vostedes plantexan unha subvención, e é ilegal. É ilegal. Entón, creo que antes de presentar unha moción hai que ler a información e a legislación que hai efecto. É ilegal. Entón, hai 4 formas de prestar este servizo, pero desde logo que non mediante axudas e subvencións directas aos interesados. Entón, desde a Consellería en cuestión, fixéronse todas as xestións oportunas para conseguir empresa con traballos, con horas extras, buscando de viva voz, chamándonos a empresas. Hai unha empresa, era de Caldas de Reis ou de Cundis, non me acordo, de Salceda Caselas, que nos vamos a entrevistar con elas. Eu teño pendiente unha reunión acompañado da concelleira co presidente da Asociación de Empresas Sociosanitarias de Galicia. Tocamos todos os paus, todos. Estamos á espera de solución. Volvo a repetir, temos o diñeiro para poder pagarlle á empresa a un importe acaído, moi superior incluso ao que se está pagando no mercado actualmente. Non caen. Por qué? Polos prazos, polos tempos da atención ao usuario ou á usuaria. Non veñen por media hora e con 15 minutos de desplazamento. Entón, iso é o que ocurre. Por que ocurre iso? Porque tiña que ser un servicio que prestara a Xunta de Galicia. Pois ben, o dito, a súa proposta é absolutamente e meridianamente ilegal. E se o Bloque a quere votar, parece moi ben, pero que teña constancia de que é ilegal. Ilegal. Entonces, votos a favor? Perdón. Gustaríame intervir para aclarar unha serie de cuestións de forma sobre isto que acaba de dicir completamente vostede. Sí, vamos a ver, si se me permite, despois do que acaba de indicar que ese tipo de subvencións que estamos a solicitar dentro do Partido Popular son ilegais, necesitamos que desde os servicios xurídicos do Concello, neste caso de Secretaría, se nos indique por escrito que realmente é así, para tomar antes unha determinada postura, a postura correcta. Máis transparencia imposible. Non hai problema. Depois, se queren, sacamos unha fotocopia. Perfecto, si eu agradecería que nos trasladara.
antes de tomar unha moción. Despois desto non teníamos conocimiento dese aspecto. É que voulle recordar algo máis en relación a isto, se me permite. Ahora xa fora, digamos, de todo isto. Recordo que cando... E quero recordar ao Partido Popular que cando foi a pandemia e se pretenderon dar subvencións directas a certos sectores empresariais e económicos deste Concello, non se diron en algún momento por esa mesma razón. E vostedes incidiron e insistían en que eu estaba actuando indebidamente. Pois non. O argumento é o mesmo que nesta ocasión. Entón, invítos á reflexión. Non individualmente, pero senón como partido. Porque facer demagoxia non queda nada ben, e menos nesto. Ben, quería aclarar algo. Se quere falar... preguntar si... Vale. Eu cando me preguntedes... O alcalde responde a trasladar se Que pregunta agora? se realmente sería ilegal estar este tipo de subvención. Dai no informe, pero bueno. Ese sentido. As emerxencias sociais contesto a eso. As emerxencias sociais son para cuestións absolutamente puntuais de que aporten algún tipo de factura ou, por exemplo, unhas gafas, unhos lentes. Se encontran, pois intentar. Se encontran a persoa que teña os coñecementos apropiados para elo, a titulación apropiada para eso, este asegurada. No, pero digo, se a contratan tal, intentaríamoslo mirar, non vou dicir que sí porque eu non son técnico, pero eso haberá que analizalo se se produce. Sí. O usuario pode coller unha libranza. En vez de poder renunciar á residencia, poder renunciar a Exactamente, centro de vida, poder renunciar ao SAF. ten razón. Xa hai unha libranza. Xa se está contemplado pola Xunta de Galicia. Emerxencia Sí. social da Xunta de Galicia. Xa Existe. teñen. Existe. Sí, Pero claro, xa existe. que ocurre habitualmente? Que o importe que a Xunta de Galicia, porque é a entidade, é a administración da que dependemos, podía ser outra administración, non é por prexulgar. O importe que facilita a Xunta de Galicia neste caso é inferior ao custe que ten o servicio. O axuda no fogar pode ser rescindir o SAF en calquera momento e pedir libranza. Hai persoas neste Concello... Volvo a repetir, podes rescindir o SAF e pedir unha libranza en calquera momento. Non nos obcequemos. Unha persoa que está no SAF pode escoller entre estar no SAF ou percibir esa prestación. E creo que son máximo 400 euros, non é así? Creo que son 400 euros. Ramón, xa existe. E moi poucas persoas renuncian. E despois, eu sei de persoas que despois queren percibir tanto a axuda como a subvención, por chamar de algún xeito, a aportación económica. E non é posible, é ilegal. Pero reitero que a libranza pódese pedir en calquera Sí, momento. pode Tú ser, tes axuda no fogar e podes levar 1 ano, 2 anos, 3 anos con ese servizo e de repente renunciar ao servizo e pedir unha libranza. Pero eses cartos son da Xunta... Ramón, os concellos non somos a panacea, nin temos a variña máxica. Quen tiña que ter a variña máxica é quen dispón dos cartos. E xa hacemos unha fotocopia. Despois damos unha copia. Xa tes. Que eficacia ten o secretario? Dades vos conta. Entón decidan agora que facer. Nós imos votar en contra precisamente por esta ilegalidade. Non sei se... non, por si retiraban a moción ou algo. O portavoz... Sí, deixa, sí. Vale, pois procedemos á votación. Ao final, a emenda do Bloque Nacionalista Galego din que non aceptan tampouco. Pois votos a favor da moción. Abstencións. En contra. Queda rexeitada, por tanto, a moción. Entón, agora pasamos a dación de contas. Teñen vostedes a documentación nos seus expedientes e, por lo tanto, pasamos a rogos ou preguntas. Rogos. Sí, rogarlle ao señor alcalde que logo do que acaba de manifestar en relación á empresa esta, que todas as reseñas que ten,
pois de aquí en diante infórmense ben e documentense antes de contratar unha empresa. Voulle dar Porque non sei se resposta. era... Bueno, un rogo unha pregunta. Vostede era coñecedor desas reseñas? Nos somos coñecedores dos feitos que eran que se produciron en Barbadás. Diso éramos coñecedores. Pero que é certo, cando sacamos unha Bueno, licitación... foi vostede o que fixo Sí, esa sí, manifestación sí, fai sí. un rato, Non me doi prenda Daí- de decir o que vou decir. Daí ven este rogo. Por iso, no, que fai ben. Vamos a ver. Isto é unha contratación pública, unha licitación pública. Pódese presentar quen queira. Quen Entendido. queira, mentras non estén habilitada no Concello de Barbadás a Entendido. prestar os seus servizos, eu non Bueno. podo, nin esta corporación, nin tan siquiera o señor Vale, secretario no. pode impedir que se presente. bueno, E foi a única empresa que se presentou. Vostede pode informarse Pero da informarme- empresa, pero- dunha empresa que contratou. Ramón, sí. Conforme se informou, agora Sí. tamén se podía informar Sí, antes. pero non impide... Non é ilegal. Ramón, claro que non, pero non impide que se prosiga o proceso de contratación. No, É que o vale, gañe. estamos totalmente... Sabíamos o que había. Estamos totalmente de acordo, non É que non, xa o non, dixen, que estamos somos totalmente de acordo e gaña o proceso sin problema ningún, porque os comentarios... Que coste por hora? 15 euros por hora. 17, creo. 17 euros. Aí está a resposta. No, máis, no noso, máis. Mas senón non teríamos que pagar 436.000 euros ao ano. No, o noso coste non. A empresa concesionaria... No sei. Bueno, mire, Pero vamos a preguntar por onte. Estaba eu... El preguntou, el fixo a pregunta, sí. Xa está. Sí. Exactamente. Ten razón. El fixo unha pregunta que si algunha pregunta máis, o rogo, que era? Hoxe na empresa privada, un traballador á empresa privada salelle a 18 euros a hora de aí para arriba. É que non se poña de baixa. Moitas gracias. Do Partido Popular, algunha pregunta? É unha cousiña. É un rogo. No, é que estaba mirando aquí o RON, o Reglamento Orgánico Municipal, porque decían que aquí o rogo só se poden facer o alcalde ou o grupo de goberno e non, o rogo se pode facer a corporación. En este caso, pois quero facer un rogo a corporación para que nos lembremos de que neste mesmo plenario aprobamos no seu momento dedicarlle unha rúa, unha plaza a Castelao. Entón, pois que temos que poñernos de acordo, porque entendo que isto trascende o goberno municipal e debería ser un acordo de todos os grupos políticos. Por si todos queremos elevar algún tipo de proposta, eu particularmente teño unha proposta que expuxo no seo do grupo de goberno, pero que antes de facela pública, pois quizáis debamos convocar unha xunta de portavoces para tratar este asunto antes de que remate o ano. Así que ese o rogo, convocar unha xunta de portavoces antes de que remate o ano para tratar o asunto de dedicarlle unha plaza a Castelao. Eu acepto suxestións en relación ao día. Outra cosa que, bueno, a miñas obrigas que nos permitan por de acordo, que en iso estamos. Pepe, algún rogo? Non. Don Serafín? Si eu teño aquí 4 ou 5 cuestións que, como sempre, registrarei mañá, pero, bueno, que vou proceder a ler en este momento, vale? Bueno, unha vinculada pois, ao atraso da concesión da subvención das familias con alerxias alimenticias e di que... Ele contesta. É que é unha pregunta, gustaríame, se a quere contestar verbalmente, que o faga, Sí. pero que o faga por escrito nos tempos que proceden, etc. Con certa regularidade, ao redor do mes de marzo cada ano convócase e concédese subvencións destinadas a familias con persoas con alerxias alimentarias, porén no presente ano esta subvención segue sen convocarse ni concederse, descoñecemos os motivos do atraso na tramitación. Pregunta: qual é o motivo do atraso de case 6 meses na convocatoria de subvención destinada a familias con persoas con alerxias alimentarias? E segundo, en que data está prevista a publicación da convocatoria e a adxudicación efectiva? Respondo. Bueno, ainda que lle contestarei por escrito, vou responder para que así interese todo o plenario da situación. Este ano retrasáronse por temas administrativos e por temas de como que aprobaron as bases e levan os procesos. Vale, a parte, creo recordar, aí sí que a mellor voulle pedir axuda ao alcalde, pero o tema da lei de subvencións, non? Que viñera a pleno, entón houve que esperar. Vale, pareceme que é así tamén. A todo isto, xa as subvencións xa están basicamente todas registradas, acabouse o prazo, pero demos un prazo de subsanación para usuarios ou usuarias que lle faltaba documentación. Vale, entón creo que en 2 ou 3 días acaba o prazo, hai que despois elaborar unha comisión para valorar todas as solicitudes registradas.
Polo tanto, en cuanto nos digan a cabo prazo e nos digan, pois posiblemente, penso, non vou poñer prazos porque poden suceder, bueno, o que suceda. Pero vamos, está todo en orden e simplemente foi así. Grazas, basicamente foi por eso. Basicamente que as bases novas, para axeitalas á Lei de Subvencións do Estado, pois tuveron que refacerse e posteriormente tuveronse que publicar no boletín en cuestión. Dito eso, díronse, había 10 peticións, creo que non aportaran documentación, 10 subvencións ou 10 peticións que non aportaran a documentación oportuna, abriuse un prazo novo de 10 días para subsanar, de 10 días hábiles para subsanar os erros, pero dito eso, están prácticamente valoradas e cuantificadas. Outra cousa é que, despois, cando se crea a comisión, se correspondan esas valoracións co que a comisión considere. Polo tanto, esa é a razón. Entón, esta pregunta a min gústame porque quedalle claro á veciñanza o motivo. Tamén quero decir de novo que somos o único concello de Galicia que de Galicia. E ademais, por que se modificaron as bases? Porque había que axeitalas. Había outras cuestións que para mecanizala, para adaptarse ao que a obriga de presentar a documentación por parte da veciñanza na sede electrónica e para axustar tamén a subvención ás necesidades reais de cada veciño e veciña en base á súa declaración da renda. Subvencións lineais son inxustas. Subvencións lineais son inxustas. Así de sencillo. Mais, don Serafín, por favor, si é que ten. Voume referir ao escrito que xa fixen na moción do Partido Popular, o escrito que registrei o pasado 5 de agosto, relativo a esas incidencias coa empresa que teñen contratado respecto destas cuestións, e dicir, respecto dos servicios do Fogar, e que, bueno, dio o señor alcalde que se había sancións anteriores. Correcto, habría sancións anteriores. Ahora, o que dixo o portavoz do BNG é absolutamente correcto. Aquí hai un escrito presentado tal día, e hai unha sanción e unha senda de goberno a posteriori efectuada tal día. Pero aquí está volvendo a faltar a verdade. Vale. Falta a verdade. Non falta a verdade. Eu teño un escrito... Despois, se quere esperar un momentiño, imprimimos o documento no que se inicia a providencia, o documento de providencia para que vexa vostede en que día se iniciou o expediente. Iniciouse o 30 de xullo, en base a informes previos emitidos pola traballadora do SAF. Vale, que se iniciaría con... Vale, non vou debatir. Non, é que non hai debate. Veo e se non quere non ve. Venga, perfecto. O escrito está aí, non teño maior cuestión. Outro tema que quero reseñar, e, bueno, decir que desde o Grupo Municipal de Manegá tamén queremos expresar a nosa satisfacción, xa que por fin comenzase coa limpieza de desinfección de Beirarrúas, non é sen tempo. Foron varios escritos registrados na nosa organización política neste sentido. En ocasión se ten requerido para que actúen, xa que a situación de Beirarrúas en moitos lugares é absolutamente lamentable. Se nos contestou que había seca ou outras reflexións para sair do paso e nunca e non levar adiante algo absolutamente necesario. Parece que desta vez chegou o ruído, o toque de corneta de algún outro lugar e efectivamente se puxeron a traballar nesta cuestión. E a solicitude vai neste sentido que dun xeito máis ou menos paralelo no tempo que se proceda pola mesma empresa concesionaria a limpeza exhaustiva das rexillas de evacuación de aguas pluviais que, como lle temos solicitado en outras ocasións, están en moitos casos obstruídas por terra e outros residuos impedíndolles cumprir ca súa función. Já digo que é un escrito que registrarei mañá. Outra cuestión que quero un rogo, que tamén o vou meter por escrito, teño constancia que o tabuleiro informativo situado ao pé do Penedo do Tangaraño está editado no chan, interesa que a maior brevidade posible se proceda de novo a súa recolocación e posta en valor para garantir a súa funcionalidade e visibilidade. Bueno, aquí se pode ver, non se ve moi ben, pero bueno, está tirado a información que teño eu. Outra cuestión vinculada... non. Hai un outro escrito que vamos a registrar tamén e que di da seguinte maneira. Dada a información que se ten vertido en redes sociais e na prensa escrita nas últimas datas relativa á aprobación da Xunta de Goberno Local do 21 de agosto
dunhas bases reguladoras dos horarios de parques, xardís e outros espazos municipais e que establece certas limitacións temporais para o desfrute das zonas de xogo, parques públicos, municipais, etc., con sancións económicas de relativa importancia no caso de incumprimento. Entendendo que esta normativa non se axusta o que precisa a nosa veciñanza, sobre todo a nosa mocidade, plantexámonos unha serie de interrogantes como poden ser os seguintes. Quen será responsable de exercer a vigilancia para garantir o cumprimento deses novos horarios que restrinxen o uso de espacios públicos? Como se explica que en concellos como o de Ourense o propio grupo municipal do PSOE presente mocións cuestionando medidas semellantes promovidas por a Alcaldía de Democracia de Ourensán, chegando mesmo a solicitar a intervención do Valedor do Pobo? Teños aquí, se pode Contesta consultar. eu en parte agora. Vale, non vou entrar en tal, pero bueno, están aquí intervencións do noso responsable, da nosa representante no Concello, e aquí están as mocións do PSOE, donde en teoría iban ir ao Valedor do Pobo, pero xa se ve que o que pensan aí a 1 kilómetro aquí teñen outro tipo de condicionante. Non rematei todavía, se me permite. Eu estou abrindo a boca para que falei aí. Porque sabe, bueno, como xa vexo, entón, bueno, un pouco nesta cuestión, vale, que entendemos que isto non se xusta dereito, a sensación que dá é que efectivamente pois é o concelleiro delegado de Democracia Ourensana el que pincha e corta, el que decide, porque, lóxicamente, ou hai 40 persoas en esta comarca, e vostedes son o 39, que tamén pode ser, porque vexo que o que pensan abaixo en Ourense non ten nada que ver co que deciden e o que plantexan vostedes aquí. E teño aquí a información que se pode visualizar, as actas do pleno, donde cando o alcalde de Ourense presente unha iniciativa similar ou parecida, e a moción do PSOE pedindo a retirada e incluir solicitar o valedor. E fago unha solicitude neste sentido, que é a retirada das bases reguladoras dos horarios de parques, xardíns e outros espazos municipais aprobada na Xunta de Goberno do 21 de agosto, e segundo, a súa posterior inclusión na orde do día do pleno ordinario correspondente ao mes de outubro para a súa tramitación como ordenanza, ou se así se considera procedente, co obxectivo de garantir o seu debate e a aprobación polos órganos competentes da corporación, así como a participación da sociedade. Entendemos que se isto non se fai aquí así e vostedes teñen ese interés en facelo, que o podrán facer porque así o defenden as leis, pero desde logo están incurrindo en un autoritarismo e en unha forma de xestión que nos entendemos absolutamente fora de lugar, porque nos sí, habrá que combatir os ruidos, habrá que combatir, pero o que non vamos tampouco a pensar é que a nosa Serafín, isto non é, son 5 minutos dunha moción, para iso presente unha moción. Os se metan na casa presente unha moción, se se estende dese xeito, presente unha moción. Rematei, grazas. Voulle ler. Bueno, primeira cuestión, a comarca de Ourense non sei agora mesmo cantos concellos ten, pode ter 12, pero cada un ten a súa idiosincrasia, e cada un ten as súas características, e cada un ten as súas necesidades, e en función da autonomía municipal que nos concede a lei, decidiremos. Mire, soy un ciudadano de la rúa tal, muy disgustado con los últimos acontecimientos que se están produciendo desde hace un tiempo en las pistas de deportes ubicada en la rúa Paseo de los Samieros. Bueno, dos Samieros, pon. Desde que se han construido ha sido un foco de ruidos y problemas para los vecinos, por lo que lo de esta noche ya clama al cielo. Entón, solamente lle vou facer unha reflexión. Este goberno goberna para todos os veciños e para todas as veciñas. E, polo tanto, cando gastamos 110.000 euros ou 120.000 prácticamente xa na creación dunha pista multideporte que é precisamente para fomentar o deporte, é para eso. É para eso, para fomentar o deporte, non para fomentar outros hábitos. Nin entorpecer o descanso dos veciños e veciñas. Nin entorpecelo. Vale. Entón, nós o que pretendemos é, digamos, favorecer a convivencia veciñal. Que os rapaces, rapazas e os maiores, tamén teñen dereito a usar estas pistas, podan acceder a elas, pero desde logo respetando o descanso do resto da veciñanza. Cando ali se vai a destruir, como vostede ve unha prensa, se a mira este fin de semana, romper, doblegar por 2 veces unha canasta de baloncesto con un poste metálico, cando sistemáticamente se rompen as redes, cando un taboleiro é desplazado e doblado, cando se fan trompos nesa inmediación, e cando se está con música dicindo, non, imos facer ali deporte, non se vai a facer ali deporte, don Serafín, non se equivoque, vaise ali cos coches para facer bulla e deixar as portas abertas. E teño vídeos, don Serafín, e se quere, en calquera momento, fora deste pleno, yo os enseño, teño vídeos nos que desde a Rúa do Areal se escoitan os berros.
Desde a Rúa da Areal se escoitan os berros do que se di nesa pista ás 3 e 4 da mañá. Con música a tope, con trompos e con berros. E faltas de respeto ao resto da veciñanza. Entón, se vostede vai por ese lado, entón, explíquello aos veciños cal é a súa postura. Nós intentamos conciliar o descanso, os dereitos de todos os veciños e veciñas co fomento do deporte, porque senón non gastaríamos 120.000 euros, que non somos tontos. Que non somos tontos. E vostede veme aquí cunha exhibición do seu coñecemento en relación ás propostas que fai o Partido Socialista en Ourense, tampouco son tonto. Tampouco son tontos. Sei o que propón o Partido Socialista en Ourense, pero vou a repetir as circunstancias. Sí, sei o que hai, don Serafín, sei o que hai, pero en Ourense non se confunda, péchanse. Péchanse, aquí non se pechan. Aquí non se pechan. Entón, se lee as miñas declaracións tamén na prensa, non fai falta que me as enseñe que as coñezo. Se vostede lee as miñas declaracións na prensa, este goberno pode ser flexible, se se dirán as circunstancias, no uso desas canchas, pero evidentemente respetando o que é o descanso do resto da veciñanza. E quen se vai encargar? Pois evidentemente faremos ou trasladaremos aos servicios de seguridade, aos corpos de seguridade, esta ordenanza, para que fagan uso dela cando proceda. Porque estamos facendo, vou informar máis, estamos facendo unha relación de todas as denuncias que se presentaron en relación a esa zona e vou pedir á Guardia Civil tamén información sobre as chamadas que recibiu a Guardia Civil sobre esa zona. Entón, igual, vostede cae patidifuso e llo explica aos veciños e veciñas o motivo do que vostede quere aí argumentar, porque non ten sostén nin soporte, don Serafín. Non ten nin sostén nin soporte. E sigo lle lendo, porque ahora sí. Esta madrugada pasada a la 1 me he visto en la obligación de llamar a la Guardia Civil, puesto que algún vecino les estaba recriminando por los gritos, entre ellos yo mismo, y aún tuvimos que aguantar que nos insulten y aún suban más el volumen de los gritos. La Guardia Civil, con buen criterio, nos ha informado que debido a la ola de incendios no tenían patrullas disponibles, que en cuanto le fuera posible acudirían. No le puedo asegurar si han venido, puesto que sobre las 2:30 ya se habían ido las personas alborotadoras y conseguí dormir. A mí gustaría que tuviera usted en la puerta de casa. Los ciudadanos que vivimos entre el Paseo dos Ameiros y la Rúa Areal nos sentimos perjudicados por la desidia que presenta la autoridad. Por el día aguantamos una serie de personas en un jardín con sus perros, outra. Ese foi sancionado. Con sus chácharas, sus ladridos y sus excrementos que van dejando por todas las calles. Campaña de información y sensibilización que se falla, lo que se suma a la ruidosa pista de deportes y por la noche esa misma pista con unos ruidos que no dejan dormir a nadie. Vale. Voy a ler máis. Outra queixa, Quero facervos partícipes do que estamos a soportar na Rúa do Areal, Paseo dos Ameiros, aínda que me consta que non son a primeira, pero nada cambia. Desde a construción da pista multideporte no Paseo dos Ameiros, os veciños que ali vivimos non deixamos de padecer os actos que ali acontecen, día sí e día tamén, noite sí e noite tamén. É un escándalo. Que pasa polas noites? Coches coa música alta, aceleróns, gritos, partido nas canchas ata as 3, 4 da madrugada, a berro limpo. E quenes os padecemos? E chamas as forzas de seguridade e por diversas circunstancias non poden vir. Entón explíquello vostede a esta veciñanza. Explíquello. Agradezo. Ten algunha pregunta máis, algún rogo máis? Non vou entrar no debate, porque entendo que efectivamente sei que isto non dá lugar a debate, por tanto, Non, pero contestei, claro. Eu non vou... Vostede chámanos a atención aos demais e vostede fixo debate xa. Xa lle dixen que presentaron unha moción. Don Serafín, é certo, tal como lle din a razón antes, neste caso teño que quitar. Vostede, se iba a debatir 5 minutos, pois presente unha moción e contestarelle con isto e con máis información, se quere presentar. Xa lle contestei, e achegareille a información que procede. Creo que é bastante claro. Entón, a min gustaríame que vostede se posicionara a favor duns ou doutros ou que me dira a solución. Ten algún rogo máis, perdón? Non. Pregunta? Tampouco, grazas. Pois quedo rematado. Grazas. Vamos a preguntas que dixestes que non. Non viene claro. Que bien lo haces, José Carlos. Está ben. E que se pode para a Guardia Civil? Home, xa o sei, eu que dixo.
Isto lo que é por iso tengo copia esta mañá. Non, a que teño, eu consegui non pero non era en color. Que máis? Es que alguén se fixou neso. No, bueno, verás. Non teño ninguna obligación, fago porque quero, Que fago porque quero. Chao. Outra cousa sería que fora a miña obriga laboral ou que tuvera. Ai, non, tú xa non contas. 900. Ai, non, tú non estás a par. Está interesado, o sea. E Ahora é máis barato. Sí, pero haberá outro modelo que non mellore. Claro, sí. Entón será máis caro. É bastante, sí. Chao. Sí, que sí. Chao. Hasta mañana. Mañá non. Bueno. Mañá non chego horas. A mí tamén me saquito, va a ver, pues veis. Sí, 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 sí. Por aí.